Felicidades. Que cumplas 25 máis e eu que chos veña. Cargar que me celebrar aquí. Bueno, pero non que chos vexa aquí, que chos vexa por aí. Es que leva, si non leva. Eso leva. Una que es detallista. Ay, Dios mío. Mira, qué bruta es, Dios mío. Un sobre, ese de vos non parte das nos aquí. Al día, ás veces, ao mediodía. A mí llamaba a caixa de esto se me va, non con sobre, non vou. Me encanta. After Eight. Me gustan todo. Xa me caen as babas. Todito. Grabouche todo. Ainda me van votar. Votaronme do colegio, votaronme no instituto, ainda me van votar no pleno. Bueno, a mí tamén, de todos. A mí no. A mí sí, de todos. A mí las monjas no me echaron. Pero digo as notas, pero de moi mal comportamiento. Sí, pero ben. Xa se me va a pasar. Estamos, non? Vale. Voy a Bueno, volver a leer lo mismo otra vez, ya verás. empezamos, Soy idiota. Pero non, xe non acabamos. Tenemos para un cachiño. Estamos, non? Un pouco abierto, que hace calor. Bueno, comezamos entón co pleno ordinario do mes de febreiro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Partido Popular. Nada algo que sobre comentar. a acta? Partido Socialista. Nada. BNG. Nada. Nada. Bueno, nós tampouco, entón sometemos a aprobación da acta. Votos a favor da aprobación? Vale. Bueno, o segundo punto é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2017. Bueno, como comentábamos nun pleno anterior, o que está aprobado é unha priorización, aquí o que se trae é unha proposta de POSPLUS, unha proposta que recolle as propostas feitas polo Partido Popular e polo Partido Socialista, que recolle o falado na Xunta de Portavoces, que coincide co que se aprobou hai uns minutos nun pleno extraordinario convocado polo Partido Popular, solicitado polo Partido Popular. Son varias as obras que se inclúen. Bueno, o POSPLUS, aparte de obras que son as que vou a relacionar agora, as que se propoñen, hai unha parte de que hai que destinar obligatoriamente a pago a proveedores dunhas facturas que teñen que cumplir os requisitos determinados pola Diputación. Solo había facturas por un importe total de 10.600 euros aproximadamente de facturas que cumpriran os requisitos marcados pola Diputación, co cal é a cantidade que se destina a pago a proveedores. En canto a débeda, porque un dos plans que forman este plan único é o PAI, e hai unha cantidade que tamén hai que destinar obrigatoriamente a amortización de débeda. O mínimo que hai que destinar é o 30,22%, e entón, de reducción de débeda o que se destina é un total de 78.943,14 euros. Logo, propónse destinar unha partida de 180.000 euros a gasto corrente, e esta cantidade é para dúas cousas fundamentales. Por un lado, para poder manter unhas liñas que a Diputación deixa de subvencionar con este plan único, con efecto deste plan único. O plan único inclúe tres que se chamaban, que viñan sendo POS, PAS e PAI, pero ao mesmo tempo elimina 11 liñas de subvención: cultura, deporte, igualdade, promoción económica, turismo, así ata 11. Entón, con estes 180.000 euros a gasto corrente, unha parte sería para garantizar o mantemento desas actividades e investimentos que se viñan facendo estes anos en esas liñas. E outra parte é para, comentaba nun pleno anterior, para poder responder a esa solicitude que xurdiu
dunha proposta do Partido Socialista que se comentou tamén na Xunta de Portavoces e na Comisión Informativa, unha solicitude de incremento de prestación en axuda a domicilio e para facer posible tamén, ou máis fácil polo menos, a creación de 2 plazas de policía local. Co POS Plus non se poden facer directamente isto, entón o que facemos é metelo en gasto corrente para, como de xeito directo non se pode, de xeito indirecto, poder atender estas solicitudes que resultaron tanto da proposta do Partido Socialista como na Xunta de Portavoces e logo ratificada na Comisión Informativa. E aparte destas cantidades, as obras que se propoñen pois son varias. Unha de mellora e reparación no cemiterio da Atalaya, que aínda que xa se nota mellora co contrato de mantemento que se fixo, hai obras que son necesarios facer, de arranxo dos panteóns, de urbanización e de mellora de accesibilidade. Unha mellora no camiño do lugar de Torea, esta é unha obra de un importe elevado porque trátase de arreglar o camiño que entra por un lado do lugar e sale polo outro e faise unha actuación que vai a deixar, a verdad, o lugar de Torea unha actuación moi digna, é dicir, de moita calidade e moi digna, por eso o importe é elevado. Parécenos importante porque sempre se fala de valorizar o rural e nos parece que dunha vez que se actúa aí, isto era unha proposta do Partido Popular, creo recordar, o de Torea, e dunha vez que se actúa aí, pois o que decidimos foi facer unha obra de calidade para realmente, ademais de mellorar o acceso, que se valorice ese lugar, non? Sempre se fala da valorización do rural, pois nos parece que é unha boa maneira de valorizar o rural cunha actuación de calidade que lle dea moito máis xente a ese lugar. Tamén se propón unha obra de mellora de infraestructuras hidráulicas na Ribeira do Maio, en Esteiro. Esta é unha obra que pretende resolver varios problemas que hai ali. Problemas coas pluviais que se acumulan en riba da carretera general e logo provocan peligro para os vehículos que pasan por ali, pero ademais logo moita desa auga acaba na rede de saneamento e estamos bombeando auga de chuvia. Hai tamén un problema de saneamento naquela zona no lado de abaixo, dende xusto onde remata o cruce das Carrilanas ata a estación de bombeo, por ese lado non hai saneamento, entón dotaríase de rede de saneamento separativa a esa zona, o cual incide tamén directamente na calidade da auga da ría de ese lado de aí, que tamén hai problemas continuamente. E tamén se melloran, se refán, mellor dito, as aceras de toda esa beira. Son aceras que levan sin refacer, sin arreglos, desde que se fixeron no seu momento, co cal quedarán unhas aceras accesibles, seguras e con espacio seguro para andar os peatóns, ao mesmo tempo que se reordenan os aparcamentos que hai en esa zona de aí. Outra obra que se propón e que había unanimidade, en este caso en toda a corporación, é a mellora do Cristo de Tal, é dicir, tirar o palco da Praza do Cristo de Tal e a mellora da Praza do Cristo de Tal, unha obra tamén demandada dende hai moito tempo. Outra é a ampliación de vestiarios no campo de fútbol Eleuterio Balayo, tamén é unha demanda de hai tempo, que hai pouco aínda nos repetiron dende un clube. E non sei se me queda algunha, sí que me queda. Quédanme as obras na Rateira e Vistabós e en Agra de Filgueira. Os tres son melloras de camiños, van no plan complementario, pero no equipo de goberno contamos que van a ser obras que se van a facer según o que lle trasladaron o persoal do Concello de Muros e o Concelleiro de Obras, que se achegou a unha reunión que houve na Diputación na que lle explicaron como funcionaba este novo plan. E estas son as obras e a proposta que traemos ao Pleno. Insisto, unha proposta que pretende recoller as aportacións feitas polos grupos da oposición e, sobre todo, pretende recoller o acordado naquela Xunta de Portavoces do 23 de xaneiro. Partido Popular. Moi ben. Eu creo que, nos pensamos que a xestión que o Goberno de Compromiso de Galicia e da señora Alfonso en particular respecto da aprobación deste plan único provincial vai quedar nos anais do municipalismo como exemplo do que nunca se debe facer, e menos un goberno minoría. Como xa relatamos no pleno anterior, presentamos o 17 de xaneiro unha proposta, non se nos fixo caso, se nos convocou unha xunta de portavoces, ali fixemos unha posta en común, onde se acordou o que se aprobou no pleno anterior,
Non tivemos máis noticias, entón chamamos, preguntamos, non sabíamos nada, pedimos a celebración desa comisión, tampouco se convocou esa comisión. Días despois nos convocan unha xunta de portavoces, unha xunta que, como dixemos, non se chegou a celebrar porque foi desconvocada media hora antes da súa celebración, alegando que que decimos que non sirve para nada. E o que lle pensamos, señor Alfonso, que non se poden facer resolucións da alcaldía como quen escribe comentarios no Facebook. Porque todo o que vostede criticou na anterior legislatura o está a reproducir. As venadas, desatender as solicitudes da oposición, non convocar os órganos municipais para debater as propostas, en fin, facendo un alarde de mimetismo coa señora González que nos ten pasmados despois do que temos escoitado da súa boca. A xestión de Compromiso por Galicia respecto deste tema fixo que a posibilidade de que o Concello de Muros perdera estas axudas por importe de 750.000 euros fose efectiva e real. E ante esa perspectiva pedimos a convocatoria dun pleno extraordinario que se acaba de celebrar buscando un acordo que vinculara ao goberno local xa que ignora todas as outras tentativas de diálogo que plantexamos. Cando pedimos a solicitude de pleno, que tamén pediu o portavoz do socialista, si, entonces lle viron as orellas ao lobo e nós mostramos, unha vez máis, a nosa disponibilidade de falar e chegar a acordos, deixando de lado as mostras de incompetencia e a falta de consideración da señora Alfonso, porque o noso interese é que o Concello mellore e non perda oportunidades, aínda que teñamos que tragar cos seus desplantes. Finalmente, elabórase unha proposta coa que non estamos completamente de acordo, pero que entendemos recolle no principal as obras que propoñía o noso grupo. A reforma da Praza do Cristo de Tal, a mellora e ampliación do cemiterio de Atalaya de Muros, dúas mocións que presentou o Partido Popular, recórdolle, señor Alfonso, no pleno e que foron aprobadas por unanimidade, e a ampliación dos vestuarios do campo Eleuterio Balaio en Muros, a reordenación, aparcamentos e infraestructuras na Ribeira do Maión Esteiro e a mellora de camiños no lugar de Torea. Polo campo de fútbol pasan cada semana centos de rapaces e as instalacións deixan moito que desexar. É de esperar que, ademais desta obra, se reparen as goteiras e o sistema eléctrico da cantina que presenta numerosas deficiencias, como xa lle comentamos na comisión. Os problemas que sufre a zona da Ribeira do Maio son de todos coñecidos, con inundacións frecuentes, saída de fecais e beirarrúas desfeitas. É a zona de acceso á praia principal de Esteiro e a entrada ao noso concello, con varios locais de hostelería, está precisa dunha intervención urxente. E, por fin, a mellora do lugar de Torea ven a solucionar un problema de accesibilidade, compensar de algunha maneira os moitos anos de abandono desta parroquia e, como vostede ben dixo, valorizar o medio rural. Na proposta vai tamén un plan complementario no que se inclúen os camiños da Rateira e Vistabós en Abelleira que están desfeitos e o acceso á Escola de Louro tamén en mal estado. Todas estas obras estaban contempladas na nosa priorización. Comentaba a portavoz do PSOE na comisión informativa que ese plan complementario non se fai facer porque non se fixo nunca, por lo que consideraba que Louro e Abelleira non se beneficiarían deste POS. No seguinte punto da orde do día, señora González, presentamos unha moción na que pedimos que os cartos para o POS que reciba o Concello de Muros da Deputación para estas intervencións non sexan menos que o ano pasado. Se esa moción se aproba e a Deputación cumple, poderíase executar sin problema ese plan complementario. Aquí teñen unha oportunidade de demostrar o seu compromiso con este Concello. A información que se nos deu por parte da intervención e da alcaldía é que a realización de dito plan estaba garantizada, así que a proposta contempla actuacións en todas as parroquias de Muros, excepto en Serres, na que se empregou prácticamente todo o POS do ano pasado, por certo, nunhas obras que xa levan adxudicadas un tempo e que aínda non empezaron. A nós parécenos efectivamente excesiva a cantidade que se destina a gasto corrente, 180.000 euros, cos que pensamos que se podían acometer outras actuacións urxentes e moi demandadas polos veciños. Temos, señor Alfonso, a súa declaración de que con ese diñeiro vai servir para ampliar o servicio de axuda a domicilio e reforzar a policía local. Veremos se cumpre a súa palabra, porque ata o de agora, é triste recoñecelo, só o fai cando a presionamos. Do acordo que tomamos na Xunta de Portavoces, queda pendente unha obra que consideramos moi importante, a do Chalón en Muros, que foi apoiada por nós, polo PSOE e polo BNG. Estes días pasados pudemos comprobar a necesidade de acometer unha actuación no Chalón que non se quede no meramente estético e, ademais de rematar os accesos e mellorar a cuberta dos pozos,
contemple a creación dunha infraestructura que faga fronte ás avenidas de auga. Pensamos que buscar financiamento para esta obra debe ser unha prioridade deste Goberno, así como elaborar o proxecto de obra correspondente e nós, dende logo, imos facer o posible para que se faga máis pronto que tarde. Eu creo recordar que na comisión, a parte da Cine París, que todos estivemos de acordo en que era un edificio prácticamente en ruínas, se falou do tema do chalón, que vos tamén apoiástedes, non o mencionástedes, pero eu creo que en esa comisión falamos tamén dese tema. Estaba recollido, quedou fora, pero bueno, penso que co que pasou estes días e co que xa ten pasado en outras ocasións, hai que facer ali unha intervención que non sea meramente de reposición de acceso e de cambiar a cuberta. Ali haberá que facer unha obra de infraestructura hidráulica que soporte as avenidas da agua para que non se volvan a inundar os baixos de todos os negocios do Curro da Plaza. De momento, nada máis. Partido Socialista. Bueno, nos vamos a volver a ler o que día a ler outra vez. Porque usted es especialista en saltársela. El salta la ley se llama como un nombre. Mire, volvemos con lo mismo, señora alcaldesa. A lei de bases de régimen local no artículo 46 volve a decir, xa yo lemos unha vez, e puxemos por escrito, e entón usted ás 2 da tarde convocou os plenos extraordinarios, di, en este último caso, la celebración del mismo no podrá demorarse por más de 15 días hábiles desde que fuera solicitada, no pudiendo incorporarse el asunto al orden del día de un pleno ordinario o de otro extraordinario con más asuntos si no lo autoriza expresamente los solicitantes de la convocatoria. Pode chamar vostede como queira o que acabamos de facer aquí no primeiro pleno, pero está claro que a moción que presentou o Partido Popular e o que lle chamou a priorización de obras, como é con cargo o POS Plus da Diputación, acabamos de aprobar o POS. Sin máis, nin menos. Acabamos de aprobar no primeiro pleno. Ahora, que vostede pretenda enrollar isto e entrapallalo, a mí pareceme normal, porque usted la lei ni la ve ni se le espera. Pero bueno, a cada santo le llega su día. Y no vaya a creer usted que porque estamos presentando, que está presentando recursos, que no le va a llegar el día de que va a tener que cumplirla. Sí, señora. Y esta la va a tener que cumplir también, porque nosotros le advertimos, y usted convoca los plenos y cree que con eso ya salvó. No, señora, usted vuelve a traer aquí y no sacó el punto del orden del día. Con lo cual, ese punto del orden del día no se puede traer a este pleno, ¿vale? Porque lo dice la ley. Usted lo trae porque usted es especialista en cumplir la ley. Bien, entrando ahora no detalle do que vostede trae aquí, vamos a contar. Primeiro, usted di que a débeda é non sei canto, 25%, o 15%, o 12%, di usted, pero aquí non hai ningún informe de intervención, ningún. Lógicamente a usted non lle creemos, porque se alguén é especialista en mentir, é usted. O sea, non di unha mentira porque tiene los dos ojos, e usted sabe que aquí, se di unha mentira que hai un ollo, ten os dous. Entonces, non dixo usted unha mentira desde que sentou aí. Bueno, fai moitos anos, pero, bueno, nós, desde o Grupo Socialista, non queremos que chegar hasta ese extremo que está chegando. Entonces, di que é esa débeda, porque o di vostede. Non estamos convencidos de que actualmente non sabe cal é a débeda. Por qué? Porque non se fixeron os números, literalmente, e simplemente por eso. Bien, gustaríanos ver, e vamos a estar moi atentos, a que as obras que se realicen non son as que se aprobaron aquí, cos votos de que vostede tamén votou a favor. Non se equivoque, vostede tamén votou a favor, non votou en contra, porque o mellor podía ter unha salida, e que eu votei en contra e eso non di o mesmo, pero vostede votou a favor esa priorización, como todos. Entonces, como todos menos o Venegal, me parece, non? Estuvéronse. Todos, vos tamén? Siga, señora Caridad. É que non sei, como toque non ves. Siga coa súa intervención. Sí, señora. Bien, primeiro punto, o sea, que non nos dá un informe siquera do que se debe nin do que non se debe, o sea, dio vostede. Segundo, que minte no informe que fai aquí, minte porque primeiro di honorarios de redacción dos proxectos, a Diputación 0 e o Concello 0 tamén, o sea, non sei con que os vai a pagar,
Non sabemos con que vai a pagar isto. Tenemos que estar atentos a ver que nombre lle pon. Buscará unha fórmula para pagalos, non sabemos con que cartos, porque na Comisión Informativa dixo ben claro que estaba co presuposto aprobado do Partido Socialista, que, por certo, dixo, a C por G non nos gusta, pero, como somos incompetentes e non sabemos facer outro, pois estamos con ese. Creo que dixo así. Me parece que dixo, algo dixo así. A verdade é que sigue con el, que non fan outro, ni se le espera. Bien, depois venos decir aquí que foi unha reunión o Concelleiro de Obras a Diputación e que lle garantiron que se iban facer esas obras. O non? Sabe a Diputación, dixo yo a vostede, que non yo queremos tampouco, claro, na mesma escuela. Dixo a vostede a Diputación canto vai sobrar destes plans? Dixo yo, non. Porque non o sabe a Diputación. Entón, con que se fai? O de obras quen é? Este señor daqui? É igual, calquera dos dous, o sea, non yo creo ningún dos dous, o sea, que me dá igual. Non lle dixo a Diputación, non lle dixo que lle garantiva as obras estas, ni para atrás. Porque, primeiro, para que lle sobren cartos aos concellos cando hai amortización de débeda é moi difícil, non solamente son obras que hai baixas e que se van a levar a outro lado, non. Hai amortización de débeda tamén, co cal é moi difícil que se paguen esas obras. O Partido Socialista non lle gustou a proposición desde o primeiro día, primeiro, porque non o consensou con ninguén, fixo vostede en plan capricho, que era o que decía a do Partido Popular, cansouse de decir que o Partido Socialista gobernaba por impulsos, pero vostede, non sei se se chaman impulsos, se se chaman ataques de ira. E non o consensuou con ninguén. Despois, castiga literalmente a Louro, a Velleira e a Serres, que é a parroquia máis grande de Muros. Serres non hai unha obra, nin complementaria siquera, señor representante de Serres. Ni unha obra hai. Bueno, está usted xa conforme de que non haxa. Nos alegramos de que este conforme de que non la haya. Non hai ninguna obra para Serres, cando, desde logo, cando gobernaba o Partido Socialista, a súa intención era facer todo o saneamento da parroquia de Serres. E en eso iniciámolo. Fixemos unha obra moi importante en Serres, dúas, logo contratamos a parte toda de diante da Virxen do Camiño, fixemos unha obra importante na Baixada de Baño, outra na parte de arriba íbamos facendo a cachiños como podíamos, que a intención de seguir eso, de seguir con ese saneamento, porque é fundamental e importantísimo. En este pos que había a oportunidade de levar unha gran obra ali, continuando a que se vai empezar no seu día, non sabemos se vai empezar ou non, deberíase porque está adxudicada, a obra de saneamento da Rocha, tampouco vai nada, o sea que non hai nada. Entón, o Partido Socialista non está de acordo en que se aprobara un pos donde nos minten, donde nos ocultan información sobre o estado das contas e o estado financiero do Concello, porque non hai, volvo a repetir, ningún só informe, e donde non vai unha obra para Serres non estamos de acordo, donde non vai unha obra para Louro tampouco estamos de acordo. A señora alcaldesa dixo na comisión informativa que non había problema, que estaban medindo varios camiños, entre eles que non tiñan por que ser as medicións que estaban facendo as que iban ir no pos, porque se podían facer en outro momento. Me gustaría saber con que. Con que? Porque nós tiñamos un presuposto e tiñamos unha previsión de gasto, pero que ela non ten unha previsión de gasto, non sabe nin como están, e vai nos traendo cachiño a cachiño trociños de partidas que están a cero, porque non é capaz de ter o presuposto. E di, non, esas ímalas facer en outro momento, con que cartos? A ver, vamos ir todos ahora, como dicíamos antes, os de Muros, para navegar, para facer as obras, porque non sei con que cartos as van a facer. As plataformas. As plataformas. Bueno, entonces, como a nos non nos convence nada isto, primeiro, segundo, creemos que é ilegal e mañán, como xa temos feito, vámoslo presentar arriba, porque vostede trouxo igual, vale? Entonces o señor fiscal dirá se é verdad, se vostede cumpre por unha vez a lei ou non, como dixo no anterior momento en que vostede subeu ao xudgado e salió trasquilada, usted e los otros dos, porque están imputados los tres a cuánto tiempo. Entonces, nós non estamos de acordo con eso. Primeiro, porque non se pode traer, que xa se traxe un pleno extraordinario, está resolto. Segundo, porque non hai información financiera que se nos está ocultando. E terceiro, porque nós negámonos rotundamente a aprobar un plan de obras donde se castiga a parroquia de Serres, castigas a parroquia de Louro e a da Velleira. Negámonos rotundamente. Venega?
Ben, como xa comentamos no primeiro pleno extraordinario que celebramos hoxe, a nós seguimos sumidos xa non só na indignación que comentamos, sino tamén un poquinho abraiados por como se están desenvolvendo os feitos hoxe, entendemos que este esperpento non é digno dos veciños de Muros. Eso por descontado. Segundo, a respecto do plan, mantémonos na mesma postura, porque en termos xerais é igual que o anterior, de que como non se recolleu a nosa proposta de dedicar o Cine París un primeiro investimento, entre outras cousas polo que comentamos antes, tamén porque é un risco evidente para os viandantes. Non son experto en arquitectura, pero calquera que mire para el ve que está a punto de caer, calquer día pode haber calquer problema, e parecíanos moi importante priorizar esa obra. Tamén a respecto do tema do chalón, que queda fora deste plan, non só en que estamos de acordo, sino que no primeiro pleno desta corporación xa falamos da necesidade de adecuar o chalón desde o Grupo Municipal do BNG e repetímoslo como moitas outras propostas durante moitos plenos. Agora, como estaba consensuada, no último pleno non falamos do chalón, porque entendíamos que iba a ir xa no pos, finalmente non vai. Seguiremos insistindo en que se adecue toda a zona dos lavadoiros e o acceso á Horta de San Xosé e que se poña todo como merece estar. Polo demais, tamén comentar, que a nosa postura será a de manternos na abstención e a máis ahora aumentada o noso criterio con que non entendemos esta forma de proceder e non nos gusta. Esperamos que todos fagamos unha reflexión, como xa dixo antes a Alianza oficiosamente, que fagamos todos unha reflexión de como nos estamos a comportar e de que aquí non se trata de que parezamos uns máis listos que outros, sino que se trata de axudar as veciñas e os veciños de Muros. Eu creo que se nos poñemos nesa tesitura todos, será o único camiño de que isto chegue a un lado, senón isto acabará bloqueando e non haberá forma de sacar nada adiante. Están en xogo 700 e pico de mil euros para o Concello de Muros. A quen ten pensado mañá denunciar ante a Fiscalía, non sei se sabe que o mellor non chegarán esos 700.000 euros despois, non sei. Eu teño medo de que se poña en risco eses cartos para o Concello de Muros simplemente para demostrar que eres máis lista que outra persoa. No, pero yo para demostrar que soy cómplice dun delito. Non interrumpa, Nós, justamente para eso, vale. absterémonos, Sí, porque vale. non nos gusta esta forma de proceder. Vale. Yo cómplice no Partido soy, Popular. Mire, aviso por primeira vez, non interrumpa, por favor. Bueno, efectivamente, como comentamos antes, non estamos completamente de acordo con esta proposta, creemos que adolece de bastantes cousas, entre outras, efectivamente, os informes de intervención, que sí os fixo de forma verbal na comisión, polo cal entendemos que están correctamente. Efectivamente, isto é bastante esperpento, e efectivamente están en risco 750.000 euros. Entón, se a opción é quedarnos sin eles, ou emplegalos en esas obras que están, algunhas delas xa aprobadas por este pleno por unanimidade, pois nós vamos optar por aprobala. Vale? Non é o ideal, desde logo, está bastante lonxe, pero se a opción é quedarnos sin os cartos, pois non sei se é tan a omisión a mesma que lle criticaba vostede a portavoz socialista. Porque tanto podemos quedarnos sin os cartos por unha cousa como pola outra. Entonces, pois bueno, haberá que mollarse e facer algo respecto. O único que esperamos é que se cheguen a executar en tempo e en prazo. A ver. Partido Socialista? Bueno, pois nós si de algo temos é de coherencia. E se ao principio dixemos que íbamos a votar, que non íbamos a votar esta proposta de compromiso por Galicia, ímolo facer, nós somos coherentes e vamos a cumplir a nosa palabra. Non vamos a andar bailando de que ahora sí, mañana no, nós vamos a ser coherentes. Dixemos que no e es no, sin máis. O sea, primeiro, por eso. Segundo, porque eso foi o que acordamos. Segundo, tamén dicimos que non, porque nós queremos que se fagan as obras que se propuxeron e que están aprobadas aquí. Estaremos moi atentos de que esas obras se fagan e que non se fagan outras, porque en concreto, unha das obras que están aquí
que están aquí, que a mellora da infraestructura hidráulica da Ribeira de Maio non coincide ca que acabamos de aprobar no primeiro pleno, donde aprobamos as obras, donde están aprobadas as obras que inicialmente se teñen que facer. Non é esta obra que está aquí, é a do chalón, é a dos vestuarios e a da cantina, é a da atalaya, e todas as obras que aprobamos, máis o dos camiños. Non é isto. Que vai pasar agora? Que se se aproba isto cos votos do Partido Popular e cos votos de Compromiso por Galicia, nós imos cuidarnos moi moito de que se fagan as obras que se aprobaron prioritariamente. Nós non bailamos, non somos chaqueteros, non vamos hoy con los de la casa da feira, mañá cos do mercado, non. Iso unha. Segundo, vostede acaba de decir que lle creou a señora interventora cando dixo aquí que canto era a débeda. Non sei se recorda que tamén dixo a señora interventora aquí que as facturas que traen para aprobar de forma extrajudicial eran os últimos cartos que se debían, e é mentira. Vostede sabe, como a min, que é mentira, porque sabe que hai débedas aquí. O sea, a señora interventora ten que pagar o seu peaxe por traballar desde a casa, que lle consinte a señora alcaldesa, cos cartos da xente de Muros, non cos dela, cos cartos dos veciños. Entonces, nós non vamos a aprobar isto. Primeiro, eso. Segundo, non vamos a consentir en un pos de 700 e pico mil euros que se castiga a parroquia de Serra sin ninguna obra, que se castiga a parroquia de Lou sin ninguna obra e que se castiga a parroquia de Abelleira sin ninguna obra. E me parece que os representantes do BNG, que son asiduos defensores de Abelleira, deberían facer o mismo. O sea, porque si por alguén sacan a man para arriba e piden, todos sabemos que o único que están pedindo os do BNG desde que sentaron aquí non é outra cosa que lle poñan unha antena a Abelleira. Que ojalá lle poñan a antena a Abelleira, porque nós tamén traballamos para que se lle puxera esa antena. E danos moita satisfacción de que levedes 2 anos e que levemos, non solamente vos, sino nós tamén apoiando todo o mundo para esa antena de Abelleira, e que non vexades que non foi unha deixadez, que non é tan fácil, porque a día de hoxe todavía non chegou, e creo que non hai nadie que non queira que chegue. Entonces, nós imos a votar, vale, e vamos a comprobar que se executen as obras que se propoñan na Diputación, as obras que se aprobaron aquí. Eso é o que vamos a comprobar nós. Co cal, esperemos que se cumpla. Non temos a completa seguridade, porque, como volvemos a decir, o Grupo de Compromiso por Galicia coñece calquer cousa menos a lei, pero, bueno, ya la conocerá tiempo. E, efectivamente, Manolo, a miña intención non é que Muros quede sin esa proposta, desde logo que non, sin esta cantidad de cartos. A nosa intención, a do Grupo Socialista, é que a Muros achegue a cantidad máis grande que poda de cartos, de actuacións e de todo. E estámoslo demostrando e levámoslo demostrando moitos anos en Muros, porque levamos gobernando moitos anos en Muros e os resultados están aí para velos. Vale, entonces, nós non queremos que Muros quede sin esa subvención. Outra cousa distinta é que nós sexamos cómplices de un delito. Eso non somos, Manolo. Nin do teu, nin do dela, nin do de ninguén. Vale, aí non vamos a xogar. O que nós non vamos a facer é que se unha familia non ten cartos hai que atracar un banco. Non está todo justificado, señora alcaldesa. Usted ten que cumplir a lei e non a está cumplindo. Non en isto, non está cumplindo en isto, presenta unha denuncia falsa, injuria no Facebook e fai o que lle dá a gana, están cobrando un soldo sin modificar o presuposto, que iso tamén é un delito, porque o están facendo as abendas. O que pasa é que, claro, temos que estar todo o día no xuzgado? Non deberíamos, pero vai ter que ser, porque o que non podemos ser é ser cómplices de todo isto. Non, usted sabe de sobra, e repetinlo 2 veces, e puxámoslo por escrito, que non pode traer este punto de orden do día, mentras non, se aproba en outro lado, se eleva a outro sitio, non o pode traer, usted traeo, como los vaqueros, despois va arriba e llora. En la entrada del juzgado temblan as pernas. Pues será porque usted o busca. Pues temblarán outra vez, non se preocupe. Nada máis. Sí? Moi ben. Venega. Ben, nós reflexionamos así un poquinho ahora comentando aquí que debemos estar facendo as cousas ben, porque sendo aritméticamente irrelevantes nas votacións, estes 2 humildes concelleiros, que todos os grupos vos preocupedes de porque votemos nós, que se temos que votar unha cousa vote, quer dicir que valorades moito o noso voto. Nós seremos coherentes e manteremos a nosa postura, que é a de abstención. Por todas as razóns esgrimidas xa no outro pleno extraordinario,
e agora aumentando o feito de que algunhas reclamacións xa históricas que nos fixemos tampouco se inclúen neste relatorio de obras. Bueno, vamos a ver. Xusto antes da convocatoria do pleno do mes de xaneiro presentou unha proposta ao Partido Popular, unha moción para pleno, e presentou unha moción ao Partido Socialista o día seguinte, creo recordar, tamén con propostas para o POS. Unha, creo recordar que foi o mesmo día que se convocaban as comisións informativas e outro o día anterior da convocatoria das comisións informativas. Como xa expliquei no pleno de xaneiro, nos incluíron aquelas mocións no pleno de xaneiro porque falamos de obras a incluir en un POS que requiren algo máis que poñer un nombre nun papel. Con esas propostas se foi a unha xunta de portavoces na que se adoptou un acordo que hoxe foi aprobado o mesmo acordo nun pleno extraordinario celebrado anterior a este. Despois daquela xunta de portavoces na que se acordaron unhas obras prioritarias a facer, en na que se propuxeron varios camiños, o grupo de goberno e os técnicos se puxeron a traballar en todas elas, indo a medir todas elas, e fixéronse proxectos e informes de bastantes máis obras das que se traen hoxe aquí na proposta. Eso leva tempo. A Diputación este ano sacou un plan único, pero ese plan inclúe 3 plans. É dicir, a Diputación aforra tempo na xestión de 3 plans, transformando en un solo, pero o que fai é trasladar aos concellos unha carga de traballo inmensa en 2 meses que noutros anos se facía en varios meses porque se facía en varias tandas. Entón, resulta que en moi pouco tempo había que valorar un montón de proxectos porque efectivamente queríamos ter en conta as propostas que se nos fixeron dende os grupos da oposición. Non nos limitamos a valorar e a estudiar só aquelas obras que o grupo de goberno a Compromiso por Galicia lle interesaban. Neste tempo, como xa comentaba antes tamén, houbo algúns concelleiros e concelleiras que se preocuparon por como iban as obras e foron atendidos polo aparellador municipal e polo concelleiro de obras e por min mesma cando me preguntaron. A todas aquelas persoas, membros desta corporación, que viñeron a preguntar. Como lles tardaba a convocatoria da segunda xunta de portavoces, solicitou o Partido Popular unha comisión informativa e xusto o mesmo día o Partido Socialista solicitou unha comisión informativa. É verdad que eu nese tempo non os chamei para decir que tal día iba a ser a seguinte xunta de portavoces. Tampouco ninguén me preguntou, vas convocar a xunta de portavoces que dixestes que iba a convocar? E se non lles gustaba a miña resposta, entón podían solicitar o que quixeran. Bueno, solicitaron as comisións informativas. Non houbo diálogo. Si isto é non haber diálogo, están os despachos abertos e a xente aberta a responder a todo o que queiran responder cando veñen aquí. Fíxose unha proposta, elaborouse unha proposta de aprobación do POS que recolle o acordado naquela xunta de portavoces, que o recolle aquelo. Por que non está o chalón? Isto lle comentou a algún concelleiro e concelleira que preguntou, que se molestou en preguntar como iba este traballo feito posteriormente á xunta de portavoces. E non vai precisamente por lo que apuntaba o portavoz do Partido Popular, porque non chega a facer unha obra de superficie ali, un lavado de cara. Hai un problema serio hidráulico de agua que hai poucos días vimos que pasaba cando se xunta unha tromba de agua con marea chea. Entón, eso require un estudio máis profundo, detallado, que resolva o problema da auga. Co cal non daba tempo de metelo aquí. E obras propostas había moitísimas para meter. Ojalá puidéramos meter aquí todas as necesidades que hai na actualidade no Concello, pero non se pode. Apunta a portavoz do Grupo Socialista que non van a votar que sí a un plan que deixe fora a Serres, a Villeira e a Torea. Perdón, e a Louro. E a Louro. Bueno, primeiro, solo queda fora deste plan Serres. Efectivamente, en esta ocasión queda fora. O ano pasado o POS foi, salvo 60.000 euros, que son para unha obra en Esteiro, todo o resto de POS e PAS, todo o resto foi para a parroquia de Serres, con obras de saneamento e de urbanización, todas. En aquel momento, o Grupo Socialista non tiña ningún problema en que todas as demais parroquias quedaron sin obras, non lles importou. Parece ser que só lles importa a parroquia de Serres. Bueno, pois aos outros grupos da corporación nos importan todas as parroquias, e así como ano pasado entendíamos
ademais creo que todos os grupos da corporación naquel momento, que era importante facer un esforzo na parroquia de Serres con aquelas obras de saneamento, en esta ocasión entendemos que hai prioridades e que outras parroquias tamén teñen necesidades urxentes. Entón, coincide este ano que a parroquia de Serres en este plan queda sin ningunha obra, en este plan. Con respecto ao de perder o POS ou non o perder, bueno, comentan aquí que correu serio peligro o POS, pois eu a verdade non tuve en ningún momento ningunha duda de que se fora a perder o POS. Agora sí, porque parece ser que hai quen non ten límite e pode chegar hasta onde queira. Bueno, pois alá a responsabilidade de cada quen. Se algunha persoa considera que o seu orgullo, a súa rabieta e o seu amor propio é demasiado importante como para permitilo e quere ir a donde queira ir, que vaya. Está andando, que sabe moi ben o camiño. Desde logo, somos varias as persoas que temos moita responsabilidade e que queremos que o POS se manteña e non se perda. E así o imos a facer. Se o Partido Popular ten pode ser, eu entendo que sí. A verdade é que nos fiamos do acordado na primeira xunta de portavoces, entendíamos que era un acordo serio e traballamos nel. E traballamos nel con idea de chegar con el ata o pleno como chegamos hoxe. Polo tanto, dito isto, eu creo que queda bastante claro e imos votar a proposta de aprobación do POS. Votos a favor desta proposta. Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois, unha vez máis, gracias aos grupos que permitiron que Muros teña POS este ano. Vamos co seguinte punto, que é recoñecemento extrajudicial de crédito. Moi ben, empezo. Espera un segundo que eu explico. Bueno, recoñecemento extrajudicial de crédito. Traemos a este pleno unha relación de facturas que están sin aprobar. A maioría delas son facturas de electricidade, da compañía eléctrica, a maioría. Hai unha factura do 2012, hai unha factura do 2013 e hai unha cuota da mancomunidade de 2014. E logo son facturas do ano pasado que non había partida suficiente, na maioría dos casos, para poder facer frente a elas. Se comentaba na comisión informativa que o problema de ter que traer recoñecementos extrajudiciais é porque non temos presuposto. Eu xa comentei ali na comisión informativa que sí que temos presuposto. E igual que eu dixen ali, o repito aquí. Non é un presuposto que o equipo de goberno lle guste, a Compromiso por Galicia lle guste, pero é un presuposto que hai aprobado, que aprobou no seu día o Partido Socialista, porque a situación do Partido Popular así o consinteu. E temos presuposto, é un presuposto igual que ten Mariano Rajoy incluso, temos do mesmo xeito que ten el, témolo nós. Un presuposto é unha previsión, de ingresos e gastos. E como tal previsión pode resultar máis acertada ou menos acertada. Lévase facendo un esforzo importantísimo de depuración de facturas todo ese tempo. Como resultado dese proceso de depuración, o período medio de paga a proveedores pasou de 103 días a 44,76. Se se aprobara este recoñecemento extrajudicial, estaríamos nos 30 días, o cual permitiría cumprir a lei. Que quere dicir iso? Quere dicir que aprobar este recoñecemento extrajudicial significa que permitiría que o Concello de Muros puidera cumplir a lei no período medio de pago a proveedores. Hai outra cuestión importante, e é que, se a partida se acaba, o Concello non vai pechar as instalacións municipais. Non vai pechar a piscina, non vai pechar servicios sociais, non vai pechar a Casa do Concello, non vai pechar as bibliotecas e non vai pechar os servicios municipais. Nin vai deixar sin alumeado público as rúas. Polo tanto, aínda que se acaba a partida, hai suministros que hai que manter, hai facturas que, nalgún xeito, hai que abordar porque non se poden pechar eses suministros. Non pagar esas facturas
é un problema, evidentemente. A única maneira de pagalas agora mesmo é vía recoñecemento extrajudicial. Que non se aproba recoñecemento extrajudicial? Pois algúns proveedores, porque hai facturas de proveedores de aquí do Concello e de cerca, máis gas natural, pois quedan sin cobrar, vale? Bueno, pois cando corten a luz, se a cortan, a responsabilidade será de quen non queira aprobar estas facturas. E logo está o tema do enriquecimento injusto. O Concello non pode incurrir en enriquecimento injusto. Se hai empresas que realmente fan un suministro de obra ou de electricidade, en este caso, teñen que cobrar ese suministro. Todas as facturas están comprobadas, todas teñen o visto bo e o ok, e, polo tanto, de aí que traemos este recoñecemento extrajudicial. Polo que nos comentan dende intervención, serían as últimas facturas, salvo que apareza algunha rara por aí, pero, en principio, isto é o final dese proceso de depuración que levamos facendo todo este tempo. Partido Popular. Moi ben, pois presentades un recoñecemento extrajudicial de crédito por importe de 176.531,86 euros con facturas do exercicio 2016, maioritariamente prácticamente todas de gas natural Fenosa, facturas que non se pagaron no seu momento, din vostedes que por falta de crédito nós pensamos que son outras as razóns. A primeira, que todas esas facturas de electricidade teñen un reparo suspensivo de intervención polo que non se poderían pagar aínda que houbese crédito, e a segunda, pola falta dun orzamento adecuado que, recordemos, non se molestaron en facer para o exercicio 2016. Chámanos a atención que, a pesar de todo ese traballo que din ustedes de depuración que levan feito, aparece unha factura do mes de xullo de 2014. Parece imposible que con tanto traballo, con todos os recoñecementos extrajudiciais de crédito que levan feitos, se lles quedara atrás unha factura de fai 3 anos. Decir que coa aprobación deste recoñecemento extrajudicial de crédito o Goberno de María Xosé Alfonso reducirá a débeda a proveedores do Concello de Muros a 0 euros é unha auténtica tomadura de pelo, tanto para os membros desta corporación como para todos os veciños de Muros. Non estamos xa a falar de facturas de outras legislaturas, de cousas que quedaran de gobernos anteriores, estamos falando de gastos de hai 4 días, dos que vostedes son responsables. Para que nos entendamos, compran o que non poden pagar porque dis que non tiñan crédito e agora que o Pleno lle amaña desfeita, que recoñeza a débeda, que levante o reparo de intervención a esas facturas e que o crédito deste exercicio se destine a pagar facturas pasadas, que así, dentro duns meses, estamos na mesma porque non quedará crédito para pagar as facturas deste ano e volveremos a empezar. Están metidos vostedes nun círculo vicioso do que non van sair ata que non presenten un orzamento en condicións. O reparo de intervención ten que ver coa forma de contratar o suministro da luz. Vostede díxonos no pleno do mes de novembro que nós lle preguntamos cando iban a levar a cabo a contratación dos servicios de suministración de enerxía eléctrica, que segundo lle viñan advertindo reiteradamente dende intervención, e como sempre, que dixo vostede que estaban traballando e que xa estaban e que en breve e que calquera día. Outra falacia ou mentira máis. O informe de intervención do 15 de febreiro deste ano, 2 meses e medio despois, di claramente que non lle consta o inicio de ningún expediente de contratación do devandito servicio. O inicio, xa non digamos o resto. En novembro non fixo ningunha mención a que as partidas de suministración eléctrica estaban agotadas e tampouco nas modificacións orzamentarias no mes de novembro e de decembro se tivo en conta este problema. Teñen que facer o orzamento e facelo xa. Cando teñamos os números para este exercicio, poderemos valorar se este proceso ten ou non razón de ser e, mentres tanto, non imos apoiar máis trámites deste tipo. Partido Socialista. Bueno, pois, despois de escutar a votación do Partido Popular, vou creer que a verdade non me va a apoiar, porque agora que non me deu media hora, seguimos. Depois pasou co voto de pero ten razón, todo o que acaba de decir, ten razón, o sea, xa viñeron non sei cantos recoñecementos extrajudiciais de créditos a este pleno, o sea, non hai outra forma de pagalo, e vennos a chorar, a darnos pena, a decir é que os proveedores están sin cobrar. Por que están sin cobrar os proveedores? Que non é certo, que a maior parte das facturas que trae aquí, destos 176.000 euros, son casi todos de gasto eléctrico, suministros eléctricos, e di que non pasa nada, que queda sin pagar. Será o primeiro sitio onde non cortan a luz,
porque se non hai, se vostede non vai pagar as facturas, van a acabar cortando a luz. Pero iso non é, o problema de que este sin pagar a luz é debido ás prioridades da señora Alfonso. Si miramos e lle pedimos que nos enseñen no orzamento, se cobraron as nóminas, verás como cobraron todos as nóminas, todos. Aí non hai, non di, bueno, non nos dá para a luz ou non nos dá para un proveedor que ten non sei que e vamos a cobrar dentro de 2 meses. Non, señor, aquí cobrou todo o mundo. Entón, esas son as prioridades da señora Alfonso. Pouco le importan os proveedores, porque se lle importaran os proveedores non chegaba aquí con 176.000 euros sin pagar. E a señora interventora dixo outro día, volvo a decir, porque lle ten que pagar o peaje do gran favor que está facendo esta señora tamén de forma ilegal, está dicindo ahora que quer cumplir a lei. Nos extraña mucho, porque non coñecemos ninguna actuación dela que cumpla a lei, ninguna. Esta tampouco, o sea, ela está consentindo a un funcionario público traballar desde a casa sin ningún acordo, nin acordo na Xunta de Goberno, nin acordo plenario, nin decreto. Punto de orden do día. Estoume ceñindo. Non se está ceñindo, está falando de algo que non ten nada que ver. Fale do recoñecemento extrajudicial. Bueno, pois a señora, volvo a repetir, a señora interventora que ten que pagar un peaxe, pois díxonos que non se debía ninguna factura mal, mais é mentira tamén, mentira da señora interventora, porque nós sabemos positivamente que hai xente todos os días aí esperando na porta pedindo facturas para cobrar da súa legislatura, e vostede tamén o sabe, pero claro, ela non o vai a decir, ela ven a chorar aquí a decir que por culpa da oposición nós non pagamos. Non, señora, non pagaron porque gastaron o que non debían gastar, e gastaron mal. Entonces trae as da luz porque son as que non chaman a atención, pero hai que traer outras que si chaman a atención e si as pagaron. Entonces esas nas traen aquí, traen as da luz, esas de forma extrajudicial. Que existen máis facturas sin pagar? Existen bastantes máis sin pagar. Non é a última vez que van traer as facturas. Nós tampouco lle vamos a votar a favor para que paguen esas facturas, que as paguen e que sepan priorizar os gastos, que digan, os gastos que hai que priorizar son estes, que os hai que pagar. E de feito, a señora interventora dixo por activa e por pasiva, en voz baixiña tamén, que lle repara eses pagos. Reparos da señora interventora hai un montón deles, entonces veñen ao pleno a que nós lle levantemos o reparo. Non, señora alcaldesa, o reparo teno que levantar vostede e asumir as consecuencias, o sea, usted levanta o reparo e se Gas Natural Fenosa queda sin cobrar, pois será problema seu, porque vostede o que ten que facer é ceñirse a ese presuposto que non lle gusta nada, pero que vostedes son incapaces de facer outro presuposto como o que deixou feito o Partido Socialista. E gustaríanos saber tamén cal é o estado de gasto dese presuposto, porque moito nos tememos que nas modificacións de crédito que xa se trouxeron en plenos anteriores, en máis dunha ocasión hubo un vaciado das partidas de servicios sociais. Para onde foron non o sabemos, pero si hubo un vaciado. Que pasa? Téñeno oculto e caladiño, porque é que veñen a falar comigo e eu explico todo. Non, señor, a persona máis oscura e que máis ten que tapar é vostede, porque se non fora así, estamos en marzo prácticamente do ano 2017 e tiñamos un presuposto en riba da mesa cos números claros, pero que non o podemos ter. Non o podemos ter. E isto recórdame a cando vostede estuvo gobernando na vez anterior co BNG, que pasou o mismo. Cando chegou o Partido Socialista se encontrou con un bombo, pero con un señor bombo. E ora vai dicir que cando nos chegamos había, sí, pero ela di que había, pero non nos enseña o de sempre. Faltan certificacións que nos digan, porque o normal do informe da señora interventora, no seu informe de intervención, en ninguna parte do informe pon que son as últimas facturas que están pendientes. Non o pon en ningún lado, porque non é certo. E a min, ao final, acabou dicéndome que son as últimas desde o sistema WIN, ou WIL, bueno, desde un sistema, que non sei que sistema é, dixo, desde ese día son as últimas. O sea, que non é certo. Co cal, nós, se alguén lle pagou aos proveedores no Concello de Muros foi o Grupo Socialista cando chegou e aprobamos o plan para pago a proveedores. Fomos os primeiros que lle pagamos 1 millón de euros que deixaron vostedes aí pendientes de pagar. E que vostedes ahora que vostede quer pagar a proveedores? Sí, señora, pois xa sabe como ten que facelo. Priorizar os pagos.
e non vir aquí disposto a chorar ao pleno porque por culpa súa non cobran os proveedores. De feito, a maior parte das facturas que están aquí, volvo a repetir, son todas, bueno, tamén de Enrique con H tiene 8.000 euros, o asesor da señora alcaldesa, que protestaba, pero a ver para que lle vale, porque va a acabar na cárcel e a ver para que lle vale. A maior parte deles son de su amigo Enrique con H. Aquí non veñen os trienios dos traballadores, eso non se lle ocurre, traer o pago dos trienios dos traballadores, e o único que trae son as que non chaman a atención, son a luz, que é un gasto necesario, e é certo que é necesario e non debería estar sin pagar, eso tamén o recoñecemos, pero como hai outras que ten que pagar de forma máis prudente, pois por eso está toda a luz sin pagar. Vénega. Ben, nós primeiro de nada, con todas as cousas que se levan aquí, o que queremos é agradecer e recoñecer o traballo do equipo de intervención a hora de depurar o pago a proveedores. Non é algo no que hai que se leva traballando toda esta legislatura, algo no que nós insistimos, que hai que achegarse a cumprir a lei, xa o dixemos en varias ocasións. E tamén dixemos en varias ocasións que non nos gusta esta forma de proceder para o pago de facturas, non? A través de sistemáticamente ter que aprobar recoñecementos extrajudiciais de créditos. Nós votaremos a favor desta proposta, pero vinculando o voto a que se presenten dunha vez uns orzamentos para debatir. Non podemos estar outro ano como ano pasado, non podemos estar outro ano con orzamentos prorrogados e aprobando constantemente recoñecementos extrajudiciais de créditos. Tono, queres decir algo? No? Partido Popular. Pois non temos máis que comentar. Hai que facer os orzamentos, hai que facelo xa. E, bueno, pois esta é unha medida de presión, a ver se así espabilan e depois se poñen a facelo. Moi ben. Partido Socialista? Nos tenemos que vincular o voto. Vota que sí ou vota que non, que é que sí ou que non. Faga a súa intervención e non entra en debate con ninguén, que non está no momento. Estou intervindo. Pois interven. Pregunto, o voto é que sí, que non, ou que me abstengo? Bien, o sea, non se vale facer un voto vinculante, igual, se vale, nós temos que vincular o voto. Vostede vote o que considere oportuno. Vale, Termine a súa intervención. Pode vincular o voto? Usted que tanto sabe, saberá. Pois Vostede que é que preside, pode vincular o voto, non? remata a intervención. Nós non temos nada máis que decir, temos que decir que efectivamente o que pedimos todos vinculados e vincular o voto, que se traen esos orzamentos de unha vez e que se lle acaben como entidade do grupo de goberno que estar gobernando durante 2 anos con un presuposto do Partido Socialista, porque supoñen que están incómodos con o perfil da señora alcaldesa, pero le falta valor para facer o presuposto. Venega. Ben, queremos ver un presuposto para debatir xa. Bueno, pois haberá un presuposto para debatir xa en breve, pero quería decir algo. E é que, vamos a ver, é tremendo, xa non sei que calificativo buscarlle, ter que escoitar de quen foi alcaldesa nos últimos 4 anos que gastamos mal os cartos. É increíble. De alguén que se ventilou no ano 2014 150.000 euros en 2 persoas, só en 2 persoas, que sí que eran asesores. Non como Enrique con H, como ela lle chama, que o que fai é ser o abogado do Concello, igual que sempre houve en este Concello toda a vida un abogado que defendera o Concello nos procesos judiciais que inevitablemente hai, e que cobra por cada proceso judicial. Un dos seus asesores tamén cobraba por cada proceso judicial, pero a maiores cobraba 2.500 euros cada mes por asesorar. Entón é increíble ter que escoitar desta xente que gastamos mal os cartos. É increíble. Con respecto a trienios, pois outro intento máis de confundir a xente. Nun recoñecemento extrajudicial non se poden meter recoñecemento de trienios de personal. Son facturas e son aportacións a mancomunidades. Non se poden meter recoñecemento de trienios, pero volve a ser outro intento máis de confundir a xente. Quen non sepa de que vai o asunto pode yo creer, pero a realidade é que non é así.
Creo que cando presentei o punto, cando expliquei, quedou todo bastante claro. Nos gustaría que as partidas chegaran todas a final de ano, pero hai gastos que son imprevisibles, hai gastos que afrontamos cando chegamos do 2015 con cargo no 2015 con cargo 2014, no 2016 con cargo 2015, porque efectivamente se van consumindo partidas dun ano a outro. Cada vez menos, por eso agardamos que sexa o último recoñecemento extrajudicial. Agardamos que así sea e faremos o posible. Pasamos a votar. Votos a favor? En contra? Vale. Ben. Seguinte punto da orde do día, moción do Partido Popular. Pode explicala? Moi ben, pois o Grupo Popular Municipal do Partido Popular de Muros, conforme o previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, presenta ao Pleno Municipal a seguinte moción para que o Goberno da Diputación da Coruña garanta que o Concello de Muros percibirá como mínimo a través do novo Plan Único os mesmos fondos que recibía coas liñas de subvención que existían con anterioridade. O Pleno da Diputación da Coruña aprobou o pasado mes de novembro cos votos a favor do Goberno Provincial, Marea Atlántica, Compostela Aberta e Alternativa dos veciños e co voto en contra do Partido Popular o Plan Único dos Concellos dotado con 74 millóns de euros. O novo programa unifica o Plan de Obras e Servicios, o Plan de Acción Social e o Plan de Aforro e Investimento e 11 liñas de subvención. En concreto, suprímense 2 de Cultura, 2 de Deportes, Promoción Económica, Turismo, Desenvolvemento de Servicios Sociais, Políticas de Igualdade e Envellecemento Activo. Segundo o acordo plenario, o pós-2017 nutrirase dos 24,2 millóns de euros que a Deputación achegaba cada ano ao tradicional Plan de Obras e Servicios, o POS, así como dos 8,3 millóns das liñas de axuda e dos 20 millóns do superávit que o organismo provincial prevé obter este ano e os 21,5 millóns que ata agora se dedicaban ao Plan de Aforro e Investimento. Comprometeuse o Goberno provincial, ademais, a engadir como mínimo 13 millóns de euros de remanente, co que igualaría a achega dos plans do anterior Goberno. En consonancia con todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Muros propón a consideración do Pleno Municipal o seguinte acordo: que a Deputación da Coruña garanta que o Concello de Muros, como mínimo, non verá reducidos os ingresos que percibiu o ano pasado a través do Plan de Obras e Servicios, o Plan de Acción Social, o Plan de Aforro e Investimento e as 11 liñas de subvencións que se suprimen: Cultura, Deportes, Promoción Económica, Turismo, Desenvolvemento de Servicios Sociais, Políticas de Igualdade e Envellecemento Activo, e que a institución provincial se comprometa a incluir na partida orzamentaria coa que arranca o Plan Único dos Concellos os remanentes de tesourería que se vayan xerando ao longo do exercicio económico de 2017. Ben, esta moción ten unha razón de ser, e é que o ano pasado o importe dos plans que a Diputación tiña previsto para Muros superaba en 50.000 euros a cantidad que se asignou este ano e que, ademais, se suprimen outras 11 liñas que, según nos informou a interventora outro día, supoñen uns 200.000 euros. Isto quere decir que o Concello vai deixar de ingresar 250.000 euros en comparación coas liñas de axuda que tiña o ano pasado da Diputación. A nós parécenos unha cantidade moi importante, probablemente pois sería a forma na que se podería executar o plan complementario do POS e ao millor pois afrontar unha primeira fase, unha primeira parte da obra do Chalón, e pensamos que é de xustiza que polo menos se nos garanticen os mesmos cartos que tiñamos o ano pasado. Partido Socialista? Bueno, pois nós, efectivamente, leva a confusión este novo plan da Diputación da Coruña cando non é así, porque vanse sacar sucesivos plans e o que se fixo foi, tal como dixo a señora alcaldesa, foi vaciar de trámites burocráticos a Diputación da Coruña. Desde logo, gustanos moito que nos poñan como exemplo, porque di que queren,
vivir o mismo que viviu o ano pasado. O ano pasado estaba o Partido Socialista gobernando na Diputación da Coruña. Entón, parece-nos moi ben que nos poñer exemplo, dámonos conta de que non se atreven a poñer os 4 anos anteriores. Claro, que foi cando, en verdad, hubo as grandes reduccións e os grandes recortes tanto na Xunta de Galicia como na Diputación da Coruña. De feito, con todo e con eso, e é de xusticia decilo, en anos anteriores o maior afluxo de subvencións que houve foi desde a Diputación, non desde a Xunta de Galicia, independentemente de que tamén gobernaba o Partido Popular, pero veuse máis aliviado, víronse máis aliviados os concellos con cargo a Diputación que con cargo a Xunta de Galicia. Precisamente, con cargo a Xunta de Galicia sufrimos uns moi grandes recortes. Entón, non vos quedou máis remedio que poñer aquí que poñedes de exemplo o goberno do Partido Socialista. Bien, si é intención de todos os grupos da Diputación, e digo de todos os grupos da Diputación, crear novos plans. Cando se creou este plan, que creo que foi votado por todos menos polo Partido Popular, era que a condición de crear, si o Partido Popular votou en contra, e esta é a moción típica que anda pululando por todos os concellos. O Partido Popular votou en contra deso porque se suprimiron as subvencións nominativas, las de los amigos. A ti te la doy porque eres de los míos e a ti non te la doy. Ese é o fin destes plans. Fixos o primeiro, que é este, sin necesidade de amigos, e vanse facer máis. Entón, a min, despois de toda esta explicación, pareceme moi ben que se lle exixa a Diputación, a Xunta e a quen sexa, que os veciños de Muros nos envíen ou nos manden todo o que nos teñen que mandar. O sea, que non ande xogando con que tú eres de non sei que e tú eres de non sei cuánto. Non, os veciños de Muros temos uns dereitos que llos vamos a reclamar, non desta maneira, porque, bueno, unha maneira un pouco partidista, pero aquí non estamos falando de partido, estamos falando de dereitos. Co cal, nós imos a votar esta moción, vamos a decir, sí, que se lle pida o que sexa, e, dende logo, damos vos as gracias por poñernos de exemplo o Partido Socialista, porque, efectivamente, fixémolo moi ben. Venegas. Ben, nos vamos a votar en contra desta moción, en primeiro lugar, porque entendemos que non é necesaria pedir que se garanta, xa garantido no propio plan, no seu punto 2, onde nos fala das achegas que se faran ao largo do exercicio 2017, non? Chegaremos a máis de 100 millóns no plan. Vale, e por reforzar un poquinho que estamos de acordo co que manifesta o Partido Socialista, este plan forma parte do acordo que hai de goberno na Diputación, no que se pretende acabar ca discreción a hora de dar as subvencións, non? Por poñer un exemplo, o actual goberno da Diputación reduciu as subvencións nominativas no exercicio 2016 ao 5,2%, cando no goberno do PP, durante o mandato pasado, as nominativas alcanzaron a cifra do 31% no 2013 e o 28% no 2014. No último expediente de modificación de créditos que aprobou o goberno que presidía Diego Calvo, o Partido Popular destinou o 95,85% as subvencións nominativas para os concellos gobernados nese momento polo PP, mentras que para concellos gobernados polo PSOE dedicou o 2,62% e gobernados polo BNG o 1,49%. Así era como se distribuía os cartos na anterior Diputación, a dedo. Todo para mis amigos, é algo que o alcalde de Noia, o señor Freire, está poñendo ahora de moda tamén. Agora, de repente, en todos os lados se reciben o goberno de Noia, hasta que non foi a moción de censura non se lle abriu ninguna porta o goberno anterior, porque nós non estábamos, pero é significativo para ver como traballa o PP, non? Si eres de los míos, lo tienes todo, e si no, ni agua. Partido Popular. Moi ben, nós estamos aquí falando dun tema que é actual, que este ano os fondos que veñen para o Concello de Muros da Diputación da Coruña teñen unha reducción de 250.000 euros respecto do ano anterior. Eso o que queremos é que nos suceda. Queremos que ese plan complementario se poda facer e queremos que se podan afrontar outras iniciativas. Por iso pedimos o voso voto para esta moción. Partido Socialista. Pois volvemos a decir o mesmo, que estamos de acordo co voceiro do BNG e que foi un gran éxito na Diputación da Coruña de conseguir acabar con eses amiguismos
e conseguir que todos os concellos sexan iguales e que efectivamente que a aprobación deste plan especial do POSPLUS 2017 a finalidade que ten é a reducir os trámites administrativos e implantar cando se teña coñecemento das asignacións correspondentes a este ano uns novos plans para distribuílos de forma equitativa con todos os concellos e con Muros tamén, claro. Pero nós con eso non temos ningún problema en votar a favor unha moción que diga que a Muros que lle manden non sei que. Efectivamente, e se lle van o que di a moción, que é o que entendemos desde o Grupo Socialista, é que se traballe como se traballou no ano anterior, que foi o Partido Socialista o que fixo, estamos totalmente de acordo en aplaudir ya a xestión do Partido Socialista e ademais estamos seguros que se vai a notar a xestión do Partido Socialista na Diputación da Coruña, non está pasando na Xunta de Galicia. Venega. Nada máis. Nada máis. Bueno, pola nosa banda, compromiso, evidentemente non imos a votar en contra dunha moción que pide que como mínimo se manteñan as aportacións da Diputación ao Concello de Muros, faltaría máis, pero a verdade é que tampouco temos ningún motivo para desconfiar da Diputación, ningún motivo. Este ano a aportación dos 3 plans significan 83.000 euros máis que con respecto aos 3 plans do ano pasado, 83.000 que, polas nosas contas, compensan o que aportaba a Diputación para esas 11 liñas. Porque os 200.000 euros aproximadamente é a partida total, pero non o que aportaba a Diputación para esas liñas. Creo que nos comentan en intervención. Entón, bueno, nos parece ben a proposta, pero tampouco temos ningún motivo para desconfiar da Diputación, que ata agora, polo menos, ao Concello de Muros nos tratou e nos está tratando ben neste subvencións nominativas, mandato. Con subvencións nominativas? Algúnha, non? Algún así, unha nos deron. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor da proposta do Partido Popular, votos en contra e abstencións. Bueno, pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é moción do BNG. Explicádela vos. A moción consta de dúas partes. Pero en comisión informativa acordamos deixar sobre a mesa a segunda parte, polo que vamos a evitar leela. Vamos a ir a primeira, a ver se non nos falla a tecnología. Continúa estupendamente hasta ahora. Ben, moción ao pleno de corporación para regular os procesos de selección. O pasado mes de decembro, o Concello de Muros anunciou a convocatoria dun proceso de selección para a elaboración dunha lista de contratación de traballadores de limpeza e conserxería. Dun xeito incomprensible por parte dun goberno municipal que se declara galeguista por primeira vez no Concello de Muros, as bases que rexerán este proceso aprobouse cun sistema de selección no que non se prevé ningunha proba que acredite o coñecemento da lingua galega. Despois de denunciar esta situación no pleno da corporación, lonxe de poñer solución, o proceso seguiu o seu trámite. Por iso, deste Grupo Municipal do BNG propoñemos que a Alcaldía dite un decreto anulando este proceso selectivo. Lemos hasta aí porque o seguinte acordamos de segundo arriba da mesa. Vale. Partido Popular? Moi ben. Nesta legislatura, que levamos case que 2 anos, o BNG xa nos ten afeitos a retirar ou recortar, a sortar as súas mocións. Supoñemos que porque non as pensan moi ben antes de presentalas. Neste caso, pasa algo parecido. Suprimen unha parte da moción a aprobación dun novo regulamento para a elaboración de listas de personal e piden a declaración de nulidade do proceso de elaboración das listas de contratación de traballadores da limpeza e conserxería porque non se piden coñecementos de galego. Aínda que consideramos relevante a falta do requisito de coñecemento do galego nas bases, entendemos que debe primar a seguridade xurídica e garantir os dereitos das persoas que se presentaron a ese proceso. Entendemos tamén que é a Alcaldía que debe responder por estes feitos, xa que ela ostenta a xefatura de personal e inicia e remata os procedementos. En todo caso, a declaración de nulidade entendemos que ten un procedemento regulado e causas tasadas e a proposta carece de ningún informe a este respecto, porque non é posible valorala. Partido Socialista? Bueno, pois nós felicitamos o BNG por a súa actitude de
terminar a segunda parte, retirar a segunda parte da moción, porque efectivamente creo que todos estábamos de acordo que había alguna parte desa moción que bueno, que non estaba moi ben redactada, vamos a decirlo así, e como había dúbidas e como ben les dixeron na comisión informativa, creo que é algo para debater antes de facer, de plasmar nun escrito e poñernos todos de acordo para saber cales serían a normativa, se non estamos de acordo ca actual, a normativa que debería haber e deixalo en riba da mesa para bueno, debatelo entre todos e chegar a un acordo e velo a mellor forma posible de facelo. Sin embargo, sí, efectivamente, estamos de acordo ca primeira parte da moción porque si é nulo, pois é nulo. Nós volvemos a decir o mismo. Nós non queremos ser cómplices de ilegalidades como parece ser que pasou aquí e nós revisando outro día unhas das bases efectivamente se columpiaron. E entonces, bueno, pois isto hai que arreglalo de alguma maneira e a única forma de arreglalo despois de que se fixo a selección de personal declarando a nulidade da selección de personal, volver a facelo, non sei cal sería o novo trámite, pero si é nulo e non hai nada máis que debater. Venega. Ben, efectivamente retiramos a segunda parte porque nós si queremos no diálogo, no consenso, entón queremos que isto se aprobe, porque para nós o importante de nós presentar esta moción non é mira que ben que nos votaron todos, non, o importante de presentar esta moción é intentar acabar ca discrecionalidade na hora de contratar a personal laboral ou funcionario neste Concello, que é unha práctica que, por desgracia, a día de hoxe non se correxeu aínda, e demostrouse no último proceso de selección que vivemos, ben sexa por omisión ou pola razón que sexa. Para iso, pedimos que ese proceso que non se ciñe, o anterior, que non se ciñeu a legalidade vixente no Concello, se anule e se faga un proceso novo. Ademais, de momento creo que unha das razóns que se esgrimían era a prisa que tiña contratar xente e creo que ainda non se chamou a ninguén desa lista para traballar, entón penso que estamos a tempo de poder facer o proceso de novo e ben feito. Partido Popular. Nada máis que engadir. Partido Nós Socialista. tampouco. Bueno, a ver, como xa teño comentado nalgúna ocasión, efectivamente eu asumo toda a responsabilidade de que nese proceso selectivo non estea incluída a proba do galego. Foi un erro meu, así o dixen xa no seu momento e o manteño, é así. Xa tomamos as medidas oportunas para que non volva a pasar porque, aínda que agora mesmo sexa difícil de creer, é importante para este equipo de goberno o tema do galego. Creo que os que nos coñecen saben da nosa pelesa polo galego durante moitos anos e do noso uso ademais habitual do galego en todos os foros e por todas as vías, oral, escrito e como corresponda. Dito iso, que xa tomamos as medidas oportunas para que non volva a pasar, cando o BNG presentou as solicitudes, xa rematara o prazo de presentaren as solicitudes as persoas que querían participar no proceso. Co cal xa naquel momento era un problema anular o proceso porque entendíamos que podía haber dereitos das persoas que se presentaron aí que podían verse vulnerados. A día de hoxe, pois peor aínda porque está rematado o proceso. Entón, creemos que agora mesmo é moito máis perxudicial anular ese proceso que, bueno, que seguir para adiante recoñecendo e asumindo o erro, que así foi, e insistindo en que xa tomamos as medidas oportunas para que non volva a pasar. Con respecto ao regulamento que queda en riba da mesa, tamén xa apuntamos na comisión informativa que non é que nos pareza ben, é que nos parece necesario actualizar un regulamento que xa había aprobado en este Concello hai moitos anos, pasa que é un regulamento vinculado a unha bolsa de empleo, entón creemos que ese proceso, como xa se apuntou aquí, require debate, acordo e consenso para que as contratacións sexan mellores, non? Polo que respecta ás contratacións ata de agora, neste actual mandato, o que fixemos, e por alusión a algún comentario que se fixo, o que si fixemos foi anular as entrevistas persoais, precisamente para minimizar, para que non houbera subxetividade nos procesos selectivos, nas calificacións, vale? Entón, apostamos por probas obxectivas,
en todos os procesos, bueno, non se nos ocorre mellor maneira de garantizar a obxectividade que as puntuacións, as valoracións non dependan da impresión que poida ter unha persoa cando escoita nun exame oral, e tamén nos parece máis difícil de que as interferencias cunha proba escrita que cunha entrevista oral. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Apróbase, non? Bueno, seguinte punto da orde do día, 6, redacción de conta da información rendida ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas. Desa información aí que se enviou dende o Departamento de Intervención. Resolucións de alcaldía, están os decretos e actas de asuntas de goberno do mes de xaneiro, non? Sí, do mes de xaneiro. Mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Non, sí. Vamos a ver, nos queremos presentar unha moción... A ver, a túa. Bien. Unha moción contra a resolución do Director Xeral de Xusticia de aparcar a construción do edificio do Xulgado de Muros. Queremos presentar outra moción relativa á aprobación e distribución de un modelo que se acaba de aprobar fai pouco tempo para presentar nas entidades financieras para reclamar a cláusula suelo techo das hipotecas declaradas ilegales. Queremos presentar outra moción para pedir que os contenedores soterrados que levan 2 anos colocados aí comecen a funcionar. E tú tienes unha, non? E queremos presentar outra moción con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. 2. Non temos unha para ler, sí. Bien. Bueno, vamos coa primeira moción, entón. Moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á resolución da Xunta de Galicia onde aparca a construción do edificio Xulgado de Muros. Urxencia. Sí, vamos a ver. Nos creemos que é urxente porque é unha resolución que se acaba de tomar, que o señor Director Xeral de Xusticia acaba de sacar da relación de obras a construir, de inversións a facer con respecto á Consellería de Xusticia do Xulgado de Muros, que si estaba contemplado en ese plan de obras e non se lle ocorre outra cousa máis que sacalo estes días, enteramos outro día na prensa e, bueno, comunicaban nos compañeros do Parlamento de que acababan de destinar a posible inversión que había para o Concello de Muros para mellorar outros xulgados como Villagarcía, Vigo e Cambados, co cal nós creemos que non podemos consentir de que é urxente de que lle requiramos a Xunta de Galicia para que volvan a repoñer volvan a poñer no mismo plan a construción ou a inversión, en caso de que fora de outra maneira, prevista para o Concello de Muros en Xusticia. Partido Popular, sobre a urxencia. Penso que era unha noticia conocida con tempo suficiente para presentala polo trámite ordinario, non vexo urxencia. Venegas. Nós estando de acordo co que se expón na moción tamén entendemos o mesmo, que pode presentarse perfectamente pola vía ordinaria, que non é o que teña que ser aprobado en urxencia. Nos igual, estando de acordo co contido da moción e coa petición, totalmente de acordo, pero non entendemos a urxencia. Pódese presentar por vía ordinaria e se inclúe sin problema nun pleno ordinario. Bueno, pois nos pedimos que se inclúa nun pleno ordinario, porque a experiencia que temos é que non se inclúe ninguna das que nos presentamos nos plenos ordinarios. Pois queda a petición recollida e irá o vindeiro pleno ordinario. Vale.
Segunda moción. Bueno, non sei, queredes lelas antes? Que... Sí, pero leo eu, Vale. Bien. No, Pero era por si quería lela cada un, Pero para primeiro hai así. que votar a urxencia, non? Pero leo eu, sí. Primeiro non hai que votar a urxencia. Pero pon a leer para No, votar a ver, ausencia. pero a ver, tranquilidade. Digo que cada grupo lea a moción para que saiba de que vai e opinar sobre a urxencia. Ah, bueno, pero eu Iso, prefiro non lela, estou falando de debatir a moción. Eu prefiro lela. Para a urxencia tamén tenemos que saber de que vai. Digo eu. Está. Bueno, sobre a urxencia, entón. Vale, pois nós queremos decir que o que nos preocupa a nós, o Partido Socialista, é o que lle preocupa os veciños e actualmente non pode estar máis de actualidade e máis na cabeza de todos os veciños, de todos os españoles, a forma de poder reclamar os seus dereitos sobre a cláusula suelo techo das hipotecas declaradas ilegales. E como na sentencia de 9 de maio de 2013 do Tribunal Supremo ha declarado la nulidade da cláusula suelo techo por falta de transparencia, condenando a Cajamar, BBVA y CNG a retirar de sus escrituras de préstamos hipotecarios, siendo además lo legislado por el Tribunal Europeo, con la consecuencia de que cada persona que posee una hipoteca donde puedan concurrir las condiciones que coincidan con lo recogido en las sentencias mencionadas, está en su derecho de reclamar ante la entidad bancaria con la que tenga suscrita una hipoteca o cualquier otro negocio mercantil y contenga cualquier cláusula que pueda declararse abusiva y se incardine dentro del legislado tanto por el Tribunal Constitucional y el Supremo, como por el Tribunal de Justicia Europeo, previamente o a la vez que la reclamación ante los tribunales podrá presentar su reclamación ante dicha entidad para que de forma amistosa la entidad deudora haga efectiva y reembolse al particular lo que resulte del cumplimiento que la ley le reconoce, independientemente de los acuerdos a que ambas partes con respecto al abono de dichos derechos acuerden la forma de su regularización. Es por lo que el Grupo Socialista de Muros propone la aprobación de un escrito tipo que lo han aprobado hace, yo creo que antes de ayer, bueno, día 20 creo que lo aprobaron, para que se poña a disposición dos veciños debido a que se abreu o plazo, pasaron eses 20 días para poder reclamar os seus dereitos ou o reembolso dos gastos superfluos a que estuveron sometidos por parte das entidades bancarias de forma urxente e non teñan que recurrir a someterse a máis gastos, co cal creemos que é urxente poñer a disposición ese escrito para os veciños de forma gratuita no Concello de Muros. Partido Popular. Nós tampouco vemos a urxencia, hai meses que hai xa varias semanas que o Instituto Galego de Consumo está facendo reunións cos afectados e lles proporciona gratuitamente asesoramento e modelos suficientes, non vemos a urxencia nesta moción. Venega, Partido Socialista quere engadir algo máis sobre a urxencia? Sí, quero decir que efectivamente se están facendo reunións, pero a primeira vez que é un escrito consensuado por todos os grupos e que fai 2 ou 3 días que se consensuou ese escrito e que nós entendemos que o Partido Popular non vexa que é urxente, claro que non, o Partido Popular todo o que fagan os bancos e lle parece fenomenal, o sea, esos parecelle fenomenal. O que nos parece a nós fenomenal é que os veciños e as veciñas de Muros, como o resto dos españoles e sobre todo os nosos veciños, teñan oportunidade e de forma gratuita de poder reclamar canto antes e darlle unha seguridade de que teñen a súa disposición un documento para poder reclamar de forma gratuita canto antes
esa parte que lles corresponde que é deles, que hai unha sentencia que di que é deles, e non esperar co que leva, porque todos coñecemos o que pasou cas preferentes, que ao final uns andaban por un lado, outros polo outro, e foi un descontrol total, co cal eu creo que canto máis tempo pase sin poñer a disposición un escrito ou unha fórmula que a xente poda entender e que lle solucione o seu problema, pois moito mellor, co cal o Partido Socialista si cree que é urxente, é normal que o Partido Popular cree que non. Venega. Nós entendemos que o trámite de urxencia está para outras cousas, que estas cousas que siguen o procedimento habitual se teñen que presentar en tempo e forma, e que chegan a tempo suficiente para o pleno do mes que ven, porque non caduca. E sí que nos gusta a idea, ademais, se se mantén encima da mesa, queremos propoñer que se garantan os dereitos lingüísticos dos cidadáns de Muros e que tamén se presente outro texto en galego. Non teño ningún convinte, Vale. que se lle pase a normalizadora lingüística e que, non? Que traduzca, vale. Bueno, pois casi pasamos a votación. Nos, igual que a anterior, entendemos que hai tempo suficiente para poder facelo por vía ordinaria. E hai mecanismos para a cidadanía. Digo, para reclamar. Votos a favor da urxencia? En contra da urxencia? Lela. Non, ya sé, pero bueno, tú lela, nosotros la presentamos, como que non? Para o próximo pleno, non? Para o próximo pleno temos que volver a presentar. Queda arriba da mesa para o próximo pleno. Si quere que lle deamos entrada, facémolo xa para o próximo pleno. Se o deixa Para- solicitado, metémolo no próximo Deixamos pleno. todas solicitadas para o próximo pleno. Bien. A ver se para o próximo pleno non son urxentes. Todas, escape. Sí, todas. No, nos acabamos de decir... Preventivamente, es preventiva la cosa. No, sí. Es preventiva. No. Avisando xa, se non pasamos. No, xa sei que non van a pasar. Bueno, pero que nos- orden, por favor, vamos pa seguinte. A Cal é a seguinte seguinte? moción tamén é do Grupo Socialista e é, Sobre os contenedores soterrados. sí, contenedores soterrados. A urxencia. Sí, desde fai máis de 2 anos, non debería ser urxente, pero visto o tempo que transcurreu, si é urxente. Por un acordo plenario, acadado cos votos a favor do Grupo do PSOE e do Partido Popular, se acordou a realización dunha obra consistente en colocar contenedores soterrados diante de toda a fachada do casco histórico de Muros, co fin de solucionar os problemas que nos tempos de vacacións ou simplemente cando hai pontes, debido a que a población de Muros, gracias á afluencia turística e as visitas dos nosos veciños que durante o resto do ano se encontran residindo en outros sitios e nos visitan, a población de Muros triplícase, xerando grandes problemas co acopio de basura nos contenedores que están en superficie e que dan moi mala imaxen, así como malos olores e demais incomodidades para todo o mundo, e sobre todo para os hosteleiros que teñen os seus locais moi preto deses acopios de basura. Visto que transcurriron case 2 anos e dentro do grupo de goberno non se renunciaron a ser visto que transcurrido case 2 anos dentro do grupo de goberno non só renunciaron a ser a sede da Mancomunidade do Lixo tal e como nos correspondía, senón que son incapaces de solucionar o problema da basura mantendo os contenedores soterrados sin funcionar, pese a que desde todos os grupos políticos o demandamos en varias ocasións sin facer caso ao respecto, aproveitando que dende a Deputación de A Coruña se sumaron mediante unha achega importante para adquirir novos camións máis modernos e apoiar a Mancomunidade, solicitamos ao Pleno da Corporación de Muros que de forma urxente, vista a proximidade das vacacións do Entroido e Semana Santa, se require a presidenta da Mancomunidade de Serra do Barbanza para que se recollan, además dos contenedores en superficie, os contenedores soterrados, os cales se encontran, porque así se colocaron en unha zona onde os camións non teñen ningún problema de acceso, estando aprobadas as cantidades que o Concello de Muros... No, hasta aquí, accesos, sí. Bien. Volvo a ler, que de forma urxente, vista a proximidade das vacacións do Entroido de Semana Santa, se requira a presidenta da Mancomunidade de Serra do Barbanza para que se recollan, además dos contenedores en superficie, os contenedores soterrados, os cales se encontran, porque así se colocaron, en unha zona onde os camións non teñen ningún problema de acceso. A urxencia? Sobre a urxencia. Eso é sobre a urxencia. Eso é sobre a así que, urxencia. a ver, nos decimos que é urxente porque Carnavales é este fin de semana.
este fin de semana. A xente, hai unha ponte desde o venres hasta o miércoles, nos colexios, non sei que, va haber unha afluencia de xente, se conseguimos bueno, se temos a sorte de que faga bo día e que tal, sempre hai moita afluencia para ver os carnavales de Muros e para ver as distintas actuacións, entón creemos que é necesario, e xa inmediatamente chega a Semana Santa, creemos que é moi necesario que os contenedores se poñan a funcionar. Non ten sentido que existan non sei cantos contenedores soterrados e que sigan sin funcionar. Que a principio había un problema con que os camións decían o que non sei que sí, pero que actualmente... Mire, sobre a urxencia, por favor, estamos coa urxencia. Ben, por eso, entonces, que actualmente si é urxente porque ese problema que había acabouse, o sea, non o hai cos novos camións, pois que, por favor, que creemos que é urxente que se debata esta moción e que se aprobe. Partido Popular, sobre Bueno, a urxencia. vista a situación do lixo, tamén consideramos que é urxente. Venega. Bueno, nos entendemos que se podía ter presentado en tempo e forma para que se debatira como unha moción normal coa súa comisión informativa, porque nós tamén temos algunhas dúbidas ao respecto do que aquí se plantexa. Nós non temos coñecemento de que os novos camións que se van a adquirir, que non se adquiriron ainda, van a estar capacitados para traballar con este tipo de contedores. Eu penso que a comunidade de Serra da Barbanza seguirá sin poder atender este tipo de contenedor nin cos novos camións, o sea que aínda que se aprobara tampouco iba a ir a ningún lado. Bueno, nós entendemos que non é urxente por varios motivos. Primeiro, porque os contenedores soterrados non se colocaron esta semana, levan, non sei canto, 3 ou 4 anos colocados, non sei exactamente canto. E segundo, porque é verdad que Carnavales é enroido este fin de semana, pero evidentemente, aínda que se aprobara isto, esta fin de semana non funcionarían os contenedores soterrados, como ben sabe a portavoz do Grupo Socialista. Pero, ademais, e como ela tamén sabe, hai dificultades serias para poñer a funcionar os contenedores soterrados. Co cal, podía tela presentado con tempo suficiente e eu creo sinceramente que é mellor que veña ao próximo pleno, que se trate en comisión informativa e se valoran ademais se hai dificultades ou non e cales son para poñelos en funcionamento. Mais que se hai dificultades, si é posible a día de hoxe coa situación que hai. Que eso arregle os problemas do lixo? Pois non, porque os problemas de lixo non teñen nada que ver cos contedores soterrados. Pero non estamos valorando de Muros nin de ningún outro sitio. Polo tanto, nós non vemos que sea tan urxente. Votos a favor da urxencia? En contra? Bueno, pois, como xa sabemos que non cree vostede que sexa, non solamente que cree que non é urxente poñer a funcionar os contenedores soterrados, entendémolo claramente, porque solamente se trata de facer números. Se hai non sei cantos contenedores soterrados e hai outros que están sin utilizar, está ben claro que cantos máis contenedores soterrados haxa, máis capacidade hai de recoller o lixo. Eso é de la IOU, pero claro, aquí ainda non chegamos a eso. Que non é posible a recollida cos camións novos e cos actuales tamén. O que pasa é que hai que poñerlle. Efectivamente, cando nós deixamos colocados os contenedores soterrados, faltaban dúas cousas, que era poñer unha pegatina que poñía peligro non sei que de atrape de non sei cuánto, que xa está colocada, e máis unha varilla de non sei que de garantía para os camións. Bien, o normal sería que a estas alturas a presidencia da Mancomunidade do Lixo fora Muros. Bien, pero como somos uns incompetentes, o goberno municipal non é competente, non foi capaz de asumir e de decir nós queremos levar e defender e conseguir melloras para o noso concello a nivel de recollida do lixo, que temos moitas carencias, temos moitas dificultades. De feito, o ano pasado, os veciños protestaban porque a señora alcaldesa non se lle ocurra outra cousa, o concellero de Medio Ambiente non se lle ocurra outra cousa máis que andar repartindo basura. Como estaba moi cheo de basura na carretera principal, pois ocurre levarlle a Campo de Cortes, lá de non sei onde, co cal todo o mundo desde as casas juraban arameo, porque o que non é normal é que se ti non eres capaz de solucionar o problema do lixo, que mo traes a miña porta. O sea, está claro que a cantidad de xente que hubo este verán no Concello de Muros, que estaban, gracias a Dios,
atestados, gente, os hosteleiros, os bares, os restaurantes e todo, e damos moi mala imaxe, pero moi mala imaxe, que a xente este comendo e pasando os seus momentos de ocio diante de uns contenedores de basura que cheiran mal, que salen por fora e que, claro, que non están cumplindo as necesidades actuais do pueblo de Muros. Que vai a pasar? Usted sabe que agora mesmo non se pode solucionar, seguro que ca súa xestión non se pode solucionar nada, nin os contenedores, nin nada. Está clarísimo, nin cada concelleiro de Medio Ambiente, tampouco, porque nunca lle consta, cando hai un vertido que está cansado todo o mundo de protestar polo vertido, e lo que contesta no pleno a mí non me consta. Claro, non se pode molestar. Entonces, está clarísimo que se dependemos de vostedes non vamos a ter nunca solucionado o problema de lixo. O problema de lixo é un problema importantísimo en todos os concellos. En todos os concellos. Por que cree vostede que a alcaldesa de Lousame quixo seguir ela ca presidencia da Mancomunidade? Porque veu que vostede era incapaz e que o que estaban conseguindo pouco a pouco, que saleu a Mancomunidade do Concello de Porto do Son, logo foi a de Lousame, que o que estaban conseguindo pouco a pouco esta xente que se iba a perder cando estuvera a Mancomunidade en Muros, porque xa pasou, cando a Mancomunidade do lixo tocou en Muros, perdéronse todos os adiantos que hubo e foi cando empezaron todos os problemas. Entonces, actualmente, que a presidencia da Mancomunidade este en Lousame, eu creo, e digo aquí, non me escuita a alcaldesa, que é un bo momento para que é unha persona moi capaz para solucionar todo este tipo de problemas, non vostede. Vostede non é capaz nin de poñer a funcionar uns contenedores que nos deixamos listos, prácticamente leva ano e medio, e o único que está dicindo é que non sabe para que valen esos contenedores. Se llama ignorancia, señora alcaldesa. A ver, hai que pensar un poquinho ca cabeza. Non hai que mirar solamente para o Facebook e para o Twitter. Chámase Twitter, para eso. Hai que traballar para os veciños de Muros, para eso cobra de forma ilegal, señora alcaldesa. Entonces, por favor, poñan a funcionar os contenedores, por favor, recollan o lixo, por favor, levamos máis de unha semana, polo menos toda a semana, eu dicía 2 días, porque non estuve fora e non os vin, pero dinme que levamos máis de 2 semanas co lixo acumulado por aí. E usted dárame unha disculpa, as disculpas súas quedan moi ben, pero a xente que ten o lixo diante dos morros non lle vale, porque teñen razón. Outro día non sei quen comentaba e decía, sí, que é un problema da Mancomunidade, que non é do Concello, pero o lixo págase no Concello. Co cal, quen ten que solucionar, e é un dos problemas básicos, o lixo de Muros é o Concello. Son uns incompetentes, non son capaces de sacar a merda de diante da xente. Non son capaces. E di Manolo, o compañeiro do BNG, que non é urxente. Non será urxente para él. A ver, Manolo o único que fai é política con Compromiso por Galicia, que foi precisamente o partido que lle arruinou o BNG en Muros. O sea, son cousas que non se entenden. Pero bueno, eu tampouco trato moito de entender a Manolo, non trato de entendelo, porque se o entendera, Manolo había dimitido fai meses, Pero, por certo, tamén ten unha moción pendiente de presentar, que cando poda atrae e a presenta tamén. Mire, fiñas a orden do día e vou a avisar por segunda vez porque está faltando o respeto a varias persoas desta corporación. Sí, e queda advertida por segunda vez. Dios me libre de todo mal. Acabou? Sí, acabei. Partido Popular. Bueno, é evidente que hai un problema grave co lixo, de feito, nós tiñamos nas preguntas unha pregunta respecto a este tema, porque iniciamos esta legislatura con problemas no lixo, levamos uns anos, seguimos con problema do lixo, eu non sei se son os camións que se estropean ou que se deixan de estropear, o que sí me parece lamentable, penoso, que non se faga ningún tipo de seguimento das incidencias, ni se teñan en conta os incumprimentos da Mancomunidade. Non vexo ningún problema para aprobar esta moción, posto que o que pide é que se recolla a basura, non máis. Os contenedores soterrados tamén. Tamén, pedilo, podese pedir. Pois que lo que cuesta, lo que non cuesta, como se hace, xa é outro tema. Nada máis. Venega. Ben, nos estando de acordo co contido da moción, sí que entendemos que aprobala non vai levar a ningún lado, non temos ningún problema tampouco que se aprobe, pero igual o que habría que pedir sería reclamarlle a Mancomunidade de Serra do Barbanza que os novos camións que se adquiran que estén habilitados para recoller este tipo de servicio, pero non simplemente que se recolla, porque cos que hai e os que se van traer, en principio, polo que teño entendido, non van a recoller ese tipo de contenedores tampouco. Partido Popular, segunda intervención. Polo que eu sei,
na licitación deses camións novos que vai adquirir a Mancomunidade é unha mellora. É unha mellora que poden presentar as empresas o ter o gancho para os contedores subterráneos ou, bueno, o dispositivo que utilicen, polo que eu sei. Pero tamén creo que iso costa diñeiro e que haberá que velo. Pero que recollan o lixo, que o recollan, hai que pedilo unha e mil veces, e hai que facer un seguimento das incidencias e hai que darlle caña á empresa, porque isto é un despropósito. Partido Socialistas. Pois é verdade. Algo máis que decir? Sí, claro, estou na miña segunda intervención, non? Sí. É verdad que é unha mellora nos camións e que así se pediu, porque non é Muros o único concello que ten contenedores soterrados. Brión ten contenedores soterrados, Portodesón ten contenedores soterrados e estábanse recollendo. Casualmente non se recollen os de Muros. Será porque non se fixo unha xestión adecuada para recollelas. E cada día estánse colocando máis contenedores soterrados. Co cal, eses novos camións van vir adaptados para recoller. Outra cousa que vostede simplemente, de forma xosa, sempre, que como é unha obra do Partido Socialista e non lle gusta, unha obra do Partido Socialista aprobada cos votos do Partido Popular tamén, e temos que reconocer. E a intención do noso grupo de goberno e con apoio do Partido Popular era completar toda a ristra de contenedores hasta a punta da Xesta, polo menos, e logo empezar polas parroquias. De feito, tamén hai contenedores soterrados no polígono que tamén están sin poñer a funcionar, co cal vemos que a todos nos interesa que esos contenedores subterráneos se poñan a funcionar. Xa sabemos que vos os do Compromiso por Galicia son dos que lle gustan o de antes, o que veñan as mulleriñas co cesto á plaza, que era moi enxebre, pero nós non, nós queremos nos adiantos e creemos que é fundamental sacar o lixo da altura. O lixo hai que soterralo para que non dé mal olor e para ter unha boa xestión do pueblo. Venega. Estamos de acordo con que o lixo está mellor soterrado, xa deixamos todo no seu día. Insistimos, se os novos camións veñen adaptados para recollelo, pois será un gran avance, pero lo dudo. Nada máis. Quintela. Ben, primeiro, ao pouco de entrar no Concello Compromiso por Galicia a gobernar, se consultou ca Mancomunidade a posibilidade de recoller os contedores soterrados, o cal nos comunicaron que había que dotar un dos camións que fan a recollida en Muros co sistema para elevación dos contedores soterrados que ahora mismo non contaban con el. Co cal, mecánicamente, técnicamente, non podía entrar en servicio os contedores soterrados. Co tema de que se van comprar 3 camións novos, e vou non dicir, a última xunta da Mancomunidade que houbo, fomos tanto a alcaldesa como eu os únicos que insistimos en que nos plegos de condicións de contratación dos camións se puxera que contarían co sistema de elevación de contedores soterrados. E digo que somos os únicos porque o resto de concellos que forman parte da Mancomunidade comentaron na propia xunta que van eliminar os puntos de recollida soterrados. E se estes camións van contar con ese sistema é porque nós o pedimos. E así de claro digo, evidentemente é un coste superior por camión, pero consideramos que levantar 7 módulos de contedores soterrados é unha auténtica barbaridade, e así o dixemos ali. Hai outros concellos que lles parece mellor eliminar puntos de contedor soterrado, ala eles, nós consideramos que unha vez que se fixo a inversión, o lóxico é que se manteña. E por iso digo que fomos nós, tanto María Xosé como eu, os que insistimos para que nos pregos de condicións contaran co sistema de elevación de contedores soterrados, porque o resto de concellos que forman parte da Mancomunidade non querían que así fora. E, por certo, os camións aínda os hai que comprar. Está licitado. Publicáronse os pregos de condicións a semana pasada, tanto no boletín da provincia, creo, e, bueno, polo que nos dixeron, comentaron, dunha vez que se axudique a fabricación dos mesmos, nos comentaron na xunta outro día que vai ser de 6 meses. Aí xa non é cuestión nosa. E a partir daquel momento se valorará económicamente o que supón a recollida de contedores soterrados, porque no contrato que hai agora mesmo firmado entre Fomento e a Mancomunidade só figura a recollida de contenedores en superficie. En estes momentos, Fomento está continuamente en pleitos ca Mancomunidade e négase
a facer calquera cousa que non estea recollida no contrato. Sin máis. Bueno, eu vou engadir que xa non é solo que sea mentira que se están poñendo máis contenedores soterrados, senón que se están sacando. Concretamente en Porto do Son xa sacaron varios. E efectivamente o único concello que tiña interés nos contenedores soterrados era Muros, e porque están novos en estrenar e parece un auténtico despropósito que haxa contenedores soterrados en estrenar e que non entren en funcionamento. Pero hai outra cuestión, aquí estánse mesturando dous problemas distintos. A entrada en funcionamento deses contenedores soterrados coa recollida regular e axeitada do lixo. E a recollida regular e axeitada do lixo non está sendo tal, non a está habendo, e iso non ten nada que ver cos contenedores soterrados. Eses problemas vai nos saber igual, aínda que entren en funcionamento os contenedores soterrados, porque é un problema moitísimo máis amplio, é un problema derivado de que hai agora xa máis de 10 anos, porque aquilo era para dentro de 10 anos, deben de ser así como 12 anos, a Mancomunidade asinou por escrito que se encargaría de renovar a flota de camións. Non se fixo, agora se está empezando con esa renovación, con estos 3 camións novos que se van a comprar, e todo o problema deriva de aí, de que a Mancomunidade se comprometeu a renovar esa flota de camións e a empresa está agardando que a Mancomunidade renove esa flota de camións. E como din que están vellos, machacados de tanto traballo, pois o que nos din cada vez que queda o lixo sin recoller é que hai camións averiados. Na actualidade hai 2 persoas traballando na Mancomunidade, unha secretaria interventora e outra persoa que non sei exactamente cal é o título que ten, pero que se encarga de inspeccionar as recollidas e que se encarga de ir literalmente aos talleres a ver se realmente os camións están ali averiados e están estando. O sea que se están mesturando dous problemas aquí que non teñen nada que ver os dous entre sí co tema dos contenedores soterrados. Dito isto, efectivamente, para poñelos en marcha hai que valorar canto supón o incremento no precio que tería que asumir Muros para que a recollida sea nos contenedores soterranos, e hai que valorar tamén, hai que pedir presupostos, valorar tamén cal é o coste dos mantementos deses contenedores soterrados, porque foi un motivo de feito que apuntou o alcalde de Porto do Son para decidir sacar e eliminar os contenedores soterrados que había en Porto do Son. Votamos. Votos a favor da proposta. En contra? Abstención? Canta la tuya. No es porque el día es el 8 de mayo. 8 de mayo. Se lo prometo. Alcalde. Bueno, e última moción, por urxencia, Partido Socialista. En canto... Xa non estou. Deu vos tempo de lela? Sí. Sí. Agora valoramos a ausencia, porque... Sí, a ausencia, está claro Valoramos a urxencia. que o Día Internacional das Mulleres é 8 de marzo. É a semana que ven, co cal... E todos os anos. Sí, claro, por suposto. E ou se leva agora, ou se non, vamos a levar a todo pasado un mes despois. Entonces, non creo que se faga nada que haxa que valorar económicamente, nin que haxa que, si, pola lectura do manifesto do Día Internacional das Mulleres, creo que merece un respeto, e que o Concello de Muros, como non temos previsto, ou polo menos que non saibamos, non hai nada proyectado para ese día, que tamén nos daba igual, o día 8 de marzo se hubiera algo, pero como non o hai, preferimos lelo agora e non esperar hasta dentro dun mes para poder lelo. Ese simplemente. Sobre a ausencia. Bueno, é evidente que o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller Traballadora, pois desde hai bastantes anos, entonces houbo tempo máis que suficiente para presentala con plazo. Nós non temos ningún problema que ao final do pleno, así que era a portavoz do PSOE ou o seu compañeiro, manifesto, pero a urxencia nos parece, bueno, en fin, que o día 8 de marzo ese día, sabémoslo todos. E ademais pensamos que hai que ir un pouquiño máis alá dos manifestos e traballar de forma máis proactiva en estes asuntos. Venega. Suscribimos palabra por palabra o que dixo Inés. Claro. Bueno, pois nós tamén. O 8 de marzo efectivamente haino todos os anos e este ano o Concello de Muros, como todos os anos, terá actividades de cara ao día 8 de marzo, de cara ao Día da Muller Traballadora, co cal tampouco entendemos a urxencia da moción. Si a necesidade de traballar neste ámbito, neste eido, pero non a urxencia desta moción. Pues deixámoslo que me arregla. Votos a favor da urxencia?
Votos a favor da ausencia? En contra? Deixámoslo tamén en riba da mesa, vale? Moi ben. Moitas gracias. Entonces contamos con cas mocións para o próximo pleno, se xa non tenes nada que traballar, xa temos nosas mocións presentadas. Todo hecho. Ben, último punto. Rogos e preguntas. Partido Popular? Bueno, aquí vámonos poñer un poquinho máis serios porque queremos iniciar este turno expresando o noso máis sentido pésame á familia das persoas que faleceron o pasado venres nun tráxico accidente que sucedeu aquí mesmo diante deste edificio no que agora nos atopamos. Pensamos en relación con este tema que sería convinte que a señora alcaldesa convocase a Xunta Local de Seguridade contando coa participación dos servicios de emerxencia supramunicipais para tratar de elaborar un plan local de seguridade vial no que se teñan en conta as características do noso concello como porto de mar. Parece unha actuación necesaria, dadas os accidentes dos últimos meses, e rogámoslle que, como presidenta desa xunta, valore esta petición. Empezamos entonces co turno de preguntas e vamos a preguntar polo palco para as comparsas o próximo domingo, pero como xa o vemos que é o mesmo que o ano pasado, pois xa non preguntamos nada, porque, bueno, nun ano non dou tempo de adquirir ou arreglar un palco para un acto tan importante para este concello como é o desfile de comparsas. Queremos saber tamén onde vai a ser a festa do Castelo Rock, porque no seu cartel ven anunciado que vai a ser no Recheo, pero no cartel do concello ven ubicado no Curro da Praza. En relación coa información rendida ao Ministerio, o informe de intervención correspondente ao terceiro trimestre de 2016 ten data de 31 de outubro de 2016. Preguntámoslle por el en 2 plenos e queremos saber por que non se trouxo ao pleno hasta este mes de febreiro de 2017. Sería porque no pleno de novembro estaba moi recente aínda esa noticia de que falaban vostedes de reducción de débeda. A nós non nos coinciden as cifras que aparecen nesa noticia cos do informe rendido. Non sabemos se se trata dun erro de periodista que fai a crónica, que acerta ou se equivoca segundo a vostedes lles conveña. Di na resolución de prórroga dos orzamentos que foi imposible aprobar os orzamentos para o 2017. O que foi imposible foi que os fixeran e os trouxeran a este pleno, porque que nós sepamos non se trouxeron, entón non foi imposible aprobalos, o que non foi posible é que os fixeran. Queremos saber se existe algún problema co personal do Centro de Información á Muller. Como comentaba antes, iniciamos a legislatura con problemas no alumbrado público e na recollida de lixo. Entre outros, case que 2 anos despois, seguimos con eses mesmos problemas. Queremos saber se por parte do goberno local se presentou algunha queixa ou se reflexa de algún modo os incumplimentos da empresa coa recollida do lixo. Vimos que puxeron no Face oficial do Concello un pantallazo dunha incidencia que emite a empresa. Queremos saber se vostedes non fan un seguimento destes incumplimentos. Os veciños de Louro quéixanse dos cortes de luz, que ao parecer son máis frecuentes e con maior duración que os do resto do concello. Queremos saber se non se pode facer ningunha xestión dentro do concello para tratar de solucionar ou paliar este problema. Tamén queremos saber para cando se vai a iniciar a construción da pista do Colexio de Esteiro, que xa iba a estar para o curso 2015-2016. E tamén temos un rogo reiterado en relación coa praia de Somorto. Solicitamos en varias ocasións que se cortara o pino que está sobre a praia por risco de caída. A solución do Concello, parece ser que por indicación do Concelleiro de Urbanismo, segundo nos manifestou el mesmo aquí, foi mandar facer unha parede de pedra, coa finalidade, supoñemos, de que aguantara o taluz no que está o pino. Pois ben, como era previsible, e xa lle anunciamos no seu día, o mar labrou no muro e agora o que está en risco de caída é o pino e máis o muro. Cartos do Concello e tempo dos traballadores perdido doblemente porque agora terán que ir a amañar ou desfacer o muro e probablemente cortar o pino, cando a xestión que había que facer era ben fácil.
fixeron efectivas as xestións anunciadas en relación co cambio de ubicación dos contenedores que están na beirarrúa da Ribeira de Creo. E por último, pero casi que o máis importante, que é o que pasa ca mancomunidade da auga. Pasan os meses e non temos coñecemento de que se este a facer absolutamente ningunha xestión neste asunto. A prórroga do servicio rematou, polo que agora mesmo estáse prestando en precario. Resulta moi preocupante, e incido nese calificativo, este silencio pola súa parte. Queremos saber se se iniciou o procedemento de elaboración de pregos para unha nova contratación. Cal é a situación dese famoso informe de intervención que están elaborando para a reclamación do canon? E se existe, por parte da empresa, algún documento no que se recoñeza a débeda que mantén co Concello de Muros. Bueno, vamos a ver. Palco, bueno, do Rogos tomo nota. Palco das comparsas. É o palco pequeno, como ben se ve aí. A diferencia deste ano con respecto ao ano pasado é que vai haber unha carpa que se coloca mañán e é que o público vai a ter sillas para estar sentado, co cal a visibilidade vai a ser moito mellor que o ano pasado, porque a xente vai a estar sentada. É o palco con sillas que se utiliza nos festivales dos grupos de música e baile folclórico, que xa utilizaron todo este verán e o verán pasado tamén, e agora, por certo, a maioría das agrupacións folclóricas xa nos piden a plataforma baixa e non o palco alto porque se ven mellor os bailes, co cal pensamos que este ano o estar a xente sentada ou non haber paraguas porque hai carpa, aínda que parece ser que vai a chover, a visibilidade vai a ser moitísimo mellor que o ano pasado. O palco grande, e repito unha vez máis, non está en condicións de soportar en riba del, bailando, un grupo de 40, 50 ou 60 persoas que pode chegar a ver nunha comparsa. Algúnas das que están apuntadas teñen 90 e algo de persoas. Entón, non asumimos o risco de colocar ese palco porque non reúne as condicións. Mercar un palco significa unha inversión que este ano non puidemos facer, polo importe que é. A festa do Castelo Rock vai a ser na carpa. Por que hai un cartel do Castelo Rock no recheo? Pois eu non fixen o cartel e o Concello tampouco. Eles No cartel que fixo o Concello da festa de Entroido, onde está a festa do Castelo Rock, xa está onde ten que estar, na carpa. Pero esa festa organiza o Castelo Rock, non? Esa festa faina o Castelo Rock coa colaboración do Concello, evidentemente. É unha celebración conxunta. Pero ese cartel na súa web está no recheo, por iso eu vin a disparidade e por iso pregunto. Información ao Ministerio, por que non veu antes? Pois non sei, eu creo que simplemente porque se pasou. Tono, sabes algo? Cando se remiteu o informe de morosidade, errouse o enviar o archivo. Entón, só se remiteu o informe de morosidade e non o estado de execución do terceiro trimestre. Cando se reclamouse que eu sepa no último pleno, que foi en xaneiro, de feito... E en novembro. En decembro non, que non houve pleno, creo. En novembro, preguntei por ele. En novembro rendiuse a morosidade. Xa. Eu preguntei por ese informe no pleno do mes de novembro, porque non se trouxera pleno. Pois aí sí que non... Pero que eu sepa reclamouse en xaneiro. Xa. Con respecto ao problema do persoal do CIM, que eu saiba, non hai ningún problema co persoal do CIM. Estiven aínda hoxe ali arriba, e que eu saiba non hai ningún problema co persoal do CIM. Pero, bueno, preguntarei se teñen algún problema que non me comunicaron. Sobre as queixas do recollido de lixo, creo que xa quedou claro no debate da moción anterior presentada polo Grupo Socialista. Cortes de luz en Louro, sabes algo, Quintela? Es que teñen outra fase distinta. En Bruxo hai dúas fases e que Louro só hai unha. As
hasta onde Sabe sei. que el puxo na web que lle Hasta- conté que estaba sin luz. Que oí. Sabe. Hasta onde sei, en Louro entra por dúas zonas, hai dous transformadores, entón dependendo de onde sea o corte do suministro, pois queda sin luz unha zona ou outra, pero é que o mismo que houbo cortes en Louro, e vexo que se preocupan por Louro, houbo en Torea, e durante máis tempo. En fin, a ver, e solución? Bueno, parece, e digo parece por algo que vin así de refilón, que Fenosa quere conectar o tendido que chega ata a depuradora co de Louro. Entón, en principio supónse que se sirve suministro tamén por a parte de muros, pois xa haberá 3 liñas de suministro e en principio serán menos os cortes de luz. Pero bueno, eso é algo que chegou así. Torea costou un cable, non? O temporal. Non foi un corte de luz, foi unha rotura dun cable, non? Pero é que as incidencias no alumbrado conoceas Fenosa, eu non as coñezo. Bueno, eu falei con José Antonio da empresa da compañía eléctrica, falei con el a raíz dos temporales estes últimos que houbo, que causaron moitos destrozos e que tiveron que colocar varios generadores en varios puntos. Logo, cando sacaron os generadores para restablecer a corriente eléctrica, houbo algún corte de luz derivado dos traballos de sacar os generadores e restablecer a luz eléctrica. Entón, bueno, polo que eu sei, os problemas que houbo foron dos que eu teño coñecemento foron dos temporais, do efecto dos temporais que houve, destos temporais encadenados. Nos veciños de que hai luz, eles ven luz en Serras e tal, e que ali non hai. A construcción da pista do Cole de Esteiro, pois a verdade é que tiñamos xa orzamentos feitos, tiñamos unha memoria feita e orzamentos pedidos e recollidos, pero nos surdiu a oportunidade de aproveitar unha subvención para facer a pista de Esteiro e arreglar, mellorar o parque infantil do Artón de Esteiro. É unha subvención que rematou o prazo este luns, o día 20, foi solicitada para esas dúas actuacións. Pero cando se vai iniciar a construcción, que era o que eu preguntaba? Pois non sei o que tardará en resolver a subvención, pero de contado, porque con esa partida xa contábamos igual. A ver, o importe total da aportación municipal que ten que poñer o Concello para a subvención, para a pista e máis parque infantil, tendo en conta os incrementos que supoñen participar nunha subvención de gastos xerais e demais, casi é equivalente ao que supoñía con fondos propios do Concello, contratándolle directamente a unha empresa vía petición de presupostos e oferta máis barata. Por eso, ao final, se optou, é dicir, co mesmo gasto de fondos municipais se fan dúas obras que se leva moito tempo demandando en Esteiro tamén, tanto unha como a outra. Non vai a tardar, agora non vai a tardar en empezar esa obra. No cambio de ubicadores dos contenedores, pois seguimos pendentes a ver se FCC por fin nos di algo, Xa. E a parede do Pino era un robo, creo. Se non, que conteste Quintela, si quere, pero era un robo, non era unha pregunta. Eu anoteino como un robo, vale? Eran robos. Sobre a mancomunidade de auga, a interventora sigue traballando con toda a documentación que lle solicitamos e aportou a empresa Espina e Delfín. Esta última temporada, a verdade é que houve unha saturación en intervención de traballo importante cos presupostos que están preparando e con algunha cosa máis, co recoñecemento que veo a pleno. Bueno, houve varios asuntos que tiveron o departamento especialmente ocupado, pero sigue traballando no asunto. En canto á redacción de pliegos, só falta, temos as ofertas das empresas e falta ter acreditada a aportación de cada concello para poder facer efectiva a adxudicación. Pero, bueno, é algo no que seguimos traballando. Ainda hoxe estivemos
co alcalde de Carnota falando de varias cousas e algo falamos tamén da mancomunidade. O sea que estamos en contacto. Partido Socialista. Non me contestou a todo, perdón. Creo que sí. Que quedou? Quedou se existe por parte da empresa algún documento no que se recoñeza a débeda que mantén co Concello de Muros. Creo que sí, que hai un documento, eu creo que sí, que hai un documento que recoñece dende o 2013 ou algo así, pero non estou segura. Dende o 2013 creo que se recoñece a débeda. Creo que sí. PSOE. Bueno, nós queremos seguir preguntando sobre o Espine del Fin. Acaba de decir que ten as ofertas das empresas. Dixo ahora mismo, temos as ofertas das empresas. Para redacción de Preguntei pliegos. para elaboración de pregos. Para Presupostos para redactar pliegos, non para acoller o servicio. Non, pregunto, ten as ofertas das empresas para elaborar os pliegos. E cando lle termina o contrato, a prórroga esa que lle deron de Faga as preguntas todas e logo lle contesto. Bueno, pero ya estoy, non? Vale. Ya voy. Vale, a ver, pregunta. Cando lle preclúe o plazo Espine del Fin da prórroga que lle dou o Concello? Vaime contestar todas, non? Vostede pregunte. E logo ya veremos, claro. Vostede pregunte. Sí. Mire, acaba de preguntar para o Popular que pasa co CIN, que problemas ten o CIN. Usted di que non ten ningún problema. Como o CIN, a abogada do CIN que a manda ir un día a Carnota, eso, quen paga ese servicio a Carnota? Vai cos impostos dos veciños de Muros ou paga vostede? Ou paga o Concello? Ou paga o Concello de Carnota? Manda ir un día a Carnota. É unha subvención do Concello de Muros. Queremos saber que pasou ca denuncia de Comisións Obreras, porque non sabemos nada. Outra das denuncias máis que lle puxeron, que le van a dar unha medalla. Despois dixo que o palco, que como non hai presuposto, que hai o noso, como non hai presuposto, como non teñen fondos, creo que entendinlle, que non se podía comprar un palco. E eu pregunto, e agora que se vai ver moi ben en ese palco, que ese palco que poñen aí, que é un palco con vistas, se vai ver moi ben. O ano pasado puxeron nos podres a todo o Concello por culpa dese palco e este ano vamos levar outra. Vai poñer, que dixo, sillas ou gradas? E preguntamos, non hai presuposto para alquilar un palco? Porque para compralo, pero para alquilalo. E depois queremos saber que criterio se tomou para pasar o policía local a segunda actividade, sabendo que as deficiencias que hai da policía local na calle. Tamén queremos saber se se fixo algunha xestión con respecto a inseguridade e ao círculo de rapaces e rapazas que hai aí cerca do Chalón, que xa o pedimos no pleno anterior e parece ser que nos volveron a decir que nin Policía Local nin Guardia Civil, que non se mandou a ninguén por ali e que creo que ali que é un sitio donde non é moi recomendable e que desde o Concello non se fixo nada. Non apunta. Xa apuntei. Vale. Queremos saber onde traballa e a que horas o concelleiro de Facenda e de Facenda e de Deportes. Bien, porque nos din que asisten, que ten un despacho na piscina. Que ten un despacho na piscina? Ten. Entón traballa ali vostede na piscina. Para falar de calquer cosa hai que ir á piscina. Que horario ten? Pregunte, logo xa lle contestamos. Vale, que se me contesta él. Bueno, pues xa lle contestará quen lle teña que contestar. Vostede pregunte. Vale, si queremos saber o horario do concelleiro e se solamente traballa na piscina. Donde ten o despacho na piscina, porque a xente ven aquí e aquí non está. Pero hai xente que di que vostede traballa na piscina. E se leva a facenda, se a interventora vai algúns días a traballar a piscina. A miña compañera. Se se pode apañar a franxa de terreo que pertence ao Concello no polígono, que está a monte. Os GES seguen sen guantes desde o pleno pasado, que xa os pedimos.
Sigo. Hai restos de obras e poda xunto aos contenedores de Portocarral e o convento en Louro e xunto ao colegio de primaria en Serres. Si se pode rematar a poda na rocha e recoller o que se podou, porque está todo no chan. Si se sabe cando comenzará o arreglo do paseo de Louro xunto a Enxebre, onde caiu o árbol. No colegio de Louro se pode ser rebaixar un pouquiño a altura das árbores porque no último temporal caeron varias polas e fixeron dano no colegio. No cruce da Mureira, en Louro, onde está o transformador, cando chove acumúlase moita agua e entra nos baixos de algunhas casas. Si se podería limpiar esa tajea. Si hai data para o comenzo das obras do alcantarillado da zona da Rocha, en Serres. A acera de Louro que vai dende Varela hasta o Portocarral, máis ou menos, necesita ser apañada e limpada. Necesítase un punto de luz nas escaleiras do cruce entre o Savila e o Bar California, porque non se ve nada. E nada máis. Bueno. Espinei del CIN o prazo rematou. A abogada do CIN vai a Carnota porque hai un convenio co Concello de Carnota polo que vai os luns de 10 a 12. Sobre a denuncia de comisións, comisións o que fixo foi ir á Inspección de Traballo e fomos á Inspección de Traballo, nos requeriron documentación, se lle aportou toda a documentación que nos requeriron, tivemos reunión coa Inspectora de Traballo, fun eu, o asente de emprego local e os representantes dos traballadores, todos, do comité de empresa, e nos dixo que nos volvería a chamar para unha vindeira reunión. Dixo que faláronse de dúas cousas, concretamente, dos trienios e da equiparación dos temporais aos fixos. En todos había acordo, no dos trienios a se comezara naquela ocasión, cando foi a reunión, e da equiparación dos temporais cos fixos, perdón. A propia inspectora quedou de comprobar se podía haber algún conflicto entre a equiparación, entre a obriga da equiparación e o decreto dos recortes famoso que impide o incremento da masa salarial e logo que se o incremento de gasto económico que supoñía para o Concello a equiparación era inasumible polo Concello, tanto os representantes dos traballadores como a inspectora dixeron que aceptarían, que virían ben que esa equiparación se fixera de xeito gradual. E foi dos dous temas basicamente que se falou. Algún máis se tocou, pero de xeito xa máis a pasar. Os máis importantes foron eses dous, nos que se falaron ali. Non é resolución de traballo, da Inspección de Traballo. No, dixeron que iban a mandar un requerimento con isto que nos comentou, pero non chegou aínda nada. No palco. No palco, sillas. Non se podía alquilar? Policía podíase alquilar, pero preferimos gastar a partida que tiñamos para Entroido noutras actividades e noutras cousas. Policía local, segunda actividade. Aquí o único que fixemos foi darlle a un traballador do Concello, a un funcionario do Concello, aquelo que ten dereito por lei. Reúne os requisitos, lle corresponde, ten dereito a él, e entendemos que non lle podemos negar algo ao que ten dereito. Non é ese, pero bueno. Con respecto á inseguridade nesta zona de aquí atrás, o que fixemos foi volver a falar coa Policía Local e coa Gardia Civil outra vez para que intensificaran as visitas, por chamarlle de algún xeito, a zona e que fixeran o posible para que deixara de haber as actividades que parece ser que hai ali. Pois si poden volver a reiteralo porque non, de momento non fixo efecto,
onde e a que horas traballa o concelleiro de Facenda. Queres de contestarlle? Co sistema informático que hai ahora mismo no Concello, sirve calquer ordenador. Hai un ordenador na piscina, hai un ordenador na Casa da Cultura, hai un ordenador aquí no despacho, e calquer incidencia chégame igual por ordenador que por móvil. E para falar comigo poden estar en calquer lado. O sea, que van á piscina. No, pode estar aquí na Casa da Cultura ou na piscina. Pero aquí non estás. Como que non estou? Estás dicindo que... Non entren en debate. Bueno, pois entonces non lle pregunto nada. Aquí non está. Como se está Bueno, na casa. igual que o resto de membros do equipo de goberno, está donde o seu traballo na corporación lle require estar. Pero Ás veces está na piscina, ás veces está no Concello, ás veces está en algunha instalación deportiva e ás veces en calquer outro lugar do Concello donde é necesaria a súa presencia. Mentira. Bueno, o de apañar e limpeza, supoño que son rogos. Tomo nota e os trasladamos á Brigada de Obras, vale? O sea, tocas de culo. Así como de limpar os restos de obra e poda que hai en Louro e Serres. Rematar a poda na rocha, creo que lle quedou un árbol, me parece. Creo que podaron 2 e quedou un ou algo así. Me dixeron que estaban pendentes de ir a terminar, pero xa contan a Brigada de Obras tamén con ir a terminar ese. O comezo do arranxo do Paseo de Louro vai na cometer a Brigada de Obras e non sei que día empezarán, pero bueno, están con traballos comezados, o rematar co que están agora mesmo irán por ali. Exactamente que día non o sabemos. Que hai algunhas pezas rotas e se encargaron. Parte do paseo é plástico reciclado, co cal os períodos para que a consigan son máis largos. Iso non o vai pagar o temporal? A subvención dos danos? Nós pedimoslle ao xefe da demarcación de costas que correrán co amaño e se ventilaron. Será o fondo de compensación. Claro, pero eso teñen que pagar. Non vos pidieron que valorara esos años do temporal? Pois suele facer, Pero xa leu unha orden xa. Eu creo que se leu unha orden, sí, Bueno, para meter todo canto se... do Ministerio. Pois hai que, miradelo porque é Creo que sí, verdade. que xa se leu. Pero Que miraremos. non comenten é como se estás na túa casa, que na túa casa terás que ter o seguro de auto, non? Es que todos os años, hombre, hai un plan para esas cousas. Mirarémolo. Métense... Bueno, rebaixar a altura dos árboles do Cole de Louro tamén é unha tarefa que se acontaba a Brigada de Obras. Non se fixo agora, na época de O que se poda. pediría é que se fixera en época que non haxa clase, porque os árboles están enormes. Foron a semana pasada, creo, sacar as que se ven podres ou con perigo de que poderán caer, fixeronlle un derramado hasta onde permitía a altura da carroceta. Bueno, si xa comentaron que o convinte é rebaixarlle a altura que teñen e incluso a mellor sacalos. No cruce da Moreira que entra auga polo que non nos comunicaron desde que a Diputación arreglou a carretera de abaixo. Desde que? Desde que a Diputación arreglou a carretera de abaixo, porque é no cruce onde baixa, onde toca ca outra carretera, é onde se acumula auga, non? Ou estou equivocada do sitio? Eso leva así desde sempre. Refírome, cando chove pouco, non chega a entrar nas casas, pero por aí hai que baixar con botas. É que recién rematada a obra, o arreglo que lle fixo o asfaltado que lle puxo este último a Diputación, chamou unha veciña por ali, unha persoa que vive ali, e dixo que chovera moito, que se lle inundara un garaxe que ten ali, e que bueno, que non lle pasara nunca hasta que se arreglara a carretera, por eso pensei que sería que tal. Falamos ca Diputación e foi a Brigada de Obras por ali, e de feito estuvo limpando por ali rejillas. A ver, creo que se se abre ben a tajea, vai seguir baixando moita agua porque é así, refírome moi empinada, pero abaixo ten que haber algunha forma de sacar agua da chuvia, porque os que vivimos un pouco contra baixo temos que sair da casa con botas. Vais a ver, sabes algo máis? Nas chuvias anteriores, que foi cando vai unha veciña manifestar que lle entrara auga no baixo, a verdade é que ca nova pavimentación da carretera modificaron a pendente e ao mesmo tempo elevaron a cota, co cal é máis fácil que lle vai auga por baixo.
Nese momento se foi mirar o tubo que hai ali ao lado do transformador e estaba atascado con terra, non totalmente, pero si parte da sección do tubo. Foi o GES facer a limpeza do mesmo. O certo é que cando baixa moita auga pola mureira, a sección que ten o tubo non é suficiente para asumir o caudal que baixa. Entón o que fai é desbordar e vai pola carretera. O feito este de modificación dependente co novo pavimento empeora a situación. Co tramo que ven de Sevilla para o centro social xa se falou ca Diputación, co Servicio de Vías, se en próximas ocasións de mantemento e demais poden facer unha gavia en condicións para que recolla auga e incluso a posibilidade ao mellor de meter tubo e facer un pouco de ampliación do que é a plataforma. A data de comezo de obras da Rocha, pois hai un problema importante, é que se adxudicou a obra, se lle requiriu á empresa para que aportara a documentación que tiña que aportar depois de adxudicada, aportouna, chamouselle para que viñera a firmar o contrato, firmou o contrato, e o día que se foi facer o replanteo da obra, ese mesmo día comunicou que renunciaba á obra. E Soga. E Soga, o mesmo día comunicou que renunciaba á obra. O día seguinte presentou a renuncia por escrito porque lle dixemos que evidentemente non valía que nos lo dixera así de palabra. Presentou a renuncia por escrito e xa está iniciado un novo procedimento para adxudicar esa obra outra vez. E non vale o procedimento anterior? O seguinte? Non, parece ser que non, porque como estaba o contrato firmado, nos comentaron os técnicos que non, que había que empezar de novo. E Soga xa tuvo 50 problemas. Tiña o contrato firmado, o sea, o día que se foi a replantear, ese día estaban ali todos, a empresa, o aparellador, directora de obra e todo, e ese día dixo que renunciaba a obra, que non podía podía facer. Que Soga non iba a facer esa obra, Venega. Nos últimos temporais puxose de manifesto que as obras de remodelación do Curro da Plaza deixaron serias deficiencias no desagüe e drenaxe da auga cando chove un pouco máis abundantemente do habitual. Isto é algo que xa os propios obreiros que traballaban ali decían que se estaba cometendo unha aberración, metendo uns desagües moito máis estreitos que os que había. Vese que co tempo que levaban razón. Queremos saber se a obra está ainda en garantía, se é así, se o Concello vai a reclamar a empresa adxudicataria que solucione este grave problema, e se non é así, queremos saber que medidas vai tomar o Goberno para evitar que se repitan os asolagamentos nos baixos comerciais de dita praza. A semana pasada, un terrible e lamentable accidente no paseo marítimo deixou 2 falecidos ao precipitarse ao mar o coche no que se atopaban. Sen intención de levantar polémicas ao respecto, desde o Grupo Municipal do BNG queremos saber se Protección Civil, o GES e a Policía Local están preparados para intervir nestes casos. Se non é así, rogamos que deste Goberno Municipal se tomen as medidas necesarias para garantir a correcta formación dos distintos corpos de seguridade e emerxencias do Concello ante este tipo de accidentes e evitar que no sucesivo o auxilio ás vítimas chegue lamentablemente tarde. Segundo nos comunicaron desde a Asociación de Veciños da Velleira, está solucionado xa o problema de localización dun terreo para a colocación da antena de repetición da sinal de televisión. Preguntamos, unha vez que están resoltos todos os atrancos, cando se vai a executar dita colocación. Queremos saber se hai avances nas conversas con Telefónica para dotar de ADSL as parroquias da Velleira e Torea. Sábese algo da reclamación feita a Costa sobre as obras na Illa da Creva? No pleno de novembro preguntamos por que non se abonaran as nocturnidades á Brigada de Incendios contratada no verán. No pleno do pasado mes volvemos a preguntar, sen obter resposta aínda a día de hoxe. Temos resposta. Fai meses que recuperamos a Praza da Galiza para a súa vida útil, pero a día de hoxe seguimos sen avanzar no plan de dinamización do casco histórico que aprobamos nesta corporación. Vai convocar o Goberno Municipal a mesa sectorial para comezar co plan. Pasan os meses e non hai ningún movimento. Vimos que estes días houve avances na recollida dos troncos dos pinos que caeron no Espadanal. A pregunta era cando se iba a amañar e xa está contestada. Na estrada da Velleira a Torea hai 2 paus da luz que por motivos dos temporais desprenderonse da súa fixación. Un foi amañado nestes días, pero o que se atopa no Seixal non está amañado aínda. Este está amarrado únicamente polos propios cables da luz. Tedes constancia de cando se amañará este pau? Porque supón un risco.
Na estrada C550, á altura do Salto, hai un cable eléctrico colgando, que dá a sensación de atoparse en circuito pechado, xa que ás veces pode verse nun ton vermello intenso. Rogamos que se amañe canto antes. Rogamos que desde o Concello se programen eventos reivindicativos e de concienciación social con motivo do Día Mundial da Muller e do Día Mundial do Trastorno do Aspecto Autista. Rogamos, unha vez máis, que se elabore un plan de mantemento para poder atender de forma eficiente a todos os espazos públicos do Concello. Nomeadamente, rogamos que se amañe a fochanca na costa da Tremenda e se adecue o pavimento da estrada de acceso a Xalfos. Rogamos que se dote de conexión 4G a internet ao local social de Sorribos, xa que é un espazo con moita actividade veciñal e pode axudar a corrixir temporalmente a carencia de ADSL na parroquia. Rogamos que se recupere a liña de autobús que saía de Muros e enlazaba en Suevos coa liña que vai ata a cidade da Coruña. Rogamos que se convoque a Xunta da Mancomunidade da Auga. E, por último, rogamos que o Goberno presente xa, no próximo pleno, unha proposta de aprobación do regulamento para os procesos de selección do que falábamos na moción presentada polo BNG. Nada máis. Bueno, pois non, eu non sei se está en garantía a obra que se fixo aquí na Praza do Concello, o que si sabemos e o que nos comunicaron técnicos do Concello é que hai un problema cas tuberías da plaza daqui do curro da plaza, algunhas que son demasiado estreitas e outras que están literalmente tapiadas. Entón hai un problema serio que ten que ver co que falábamos antes da obra do Chalón, é dicir, o canalizar a agua da obra do Chalón hai que canalizala e conectala e teñen que ver as dúas cousas. Entón, bueno, estes días, como se estaba co pos, pois non deu moito tempo de traballar en eso, pero sí que estuveron mirando os técnicos a ver cal era o problema. Con respecto ao accidente, pois non sei se teñen a formación específica para este tipo de casos. O que sí sei é que é un accidente no que cada minuto é vital, e nunca, mellor dito, o de vital, por desgracia. En canto se enteraron, chegaron e fixeron o que puideron, ou estimaron que puideron. Non sei se se pode mellorar a formación en eses casos, pero hai que ter en conta que hai situacións nas que é cuestión de tempo e non só de formación. Entón, bueno, de todas maneiras, procuraremos que melloren a súa formación, só levamos facendo desde que estamos aquí, de feito, se fixeron melloras, se está mirando algún curso máis do que xa se fixo, pero, bueno, é prácticamente imposible prever todo tipo de desgracias e accidentes que poden ocurrir. A Asociación de Veciños de Abelleira era... sí, xa está o terreo localizado, efectivamente, pero falta ir falar coa señora que o ceda ou venda. Agora estes días iremos. Está localizada a señora, cumple co tema de patrimonio, cumple co tema da señal de televisión. Sí, pero hai que formalizalo, sabes? Entón non hai problema. Non hai problema. De ADSL igual, verdad, Tono? De ADSL a semana que ven, aproveitando que xa está máis ou menos encalzado o tema da televisión, a ver se se pode colocar na antena de televisión, se é factible, un amplificador de señal. Entón, esta semana teño unha reunión cun operador. Das obras da Creba seguimos igual, sin saber nada, e das nocturnidades da brigada, a verdad que non me acordei, tal cual. Do plan de dinamización sí que se vai convocar a mesa sectorial, estuvo a DL buscando a documentación para ver os integrantes e que tal, e está o empregado, bueno, a DL con este tema. E o resto eran rogos, non? Non, cando se amañará a estrada Abelleira Torea no Seixal. O Pau da Luz. Non sei, sabes deste Pau da Luz? Non. Bueno, comentamos o electricista. Vale. Sí que hai algo da liña de autobús de Moros a Suevos.
están na Consellería agora traballando para modificar o servicio de transporte de viaxeiros con transporte a demanda. Están traballando en transporte a demanda. Tivemos, non hai moitos días, unha reunión en Santiago na que nos explicaron isto e posteriormente nos mandaron un cuestionario sobre para que relatáramos peticións que había no Concello, dificultades ou deficiencias. E unha das que lle comentamos é a problemática que hai con esa liña. Lle comentamos máis, relacionadas co transporte de viaxeiros. Pero precisamente unha foi esa, porque aparece como liña, das liñas que hai, parece ser que hai outros lugares donde renunciaron as empresas, no noso caso non, nos mandaron tamén a información porque non se sabía onde renunciaran ou non. Non renunciaron, en teoría está operativa, pero a realidade é que non está funcionando esa liña, non están indo autobuses. Entón, é unha das peticións que se lle fixo a través dese cuestionario coa Dirección Xeral, creo que é. Vale. E o resto eran rogos, creo, non? Bueno, pois con isto remata o pleno do mes de febreiro. Boas noites e gracias a todos. Boas noites. Orde do día.